Que tal, saúdos? Estamos a 31 de decembro, así que, como sempre, toca botar a vista atrás e repasar o máis importante do ano que despedimos a través da ollada de Canal Rías Baixas. O 2025 foi ano de cambios políticos en distintos municipios da nosa contorna, movilizacións na rúa, sucesos importantes que marcaron a actualidade e, por suposto, a gran apagada de abril que tamén paralizou as Rías Baixas. Noticias que lles fomos contando a diario aquí nas Novas e que agora, a piques de acabar o ano, repasamos devagar. Comezan as novas do ano. O ano arrancaba co peche do caso sen xulgar máis antigo de España. No mes de xaneiro quedaban absoltos os 8 acusados da causa contra o exalcalde de Ribadumia, Nene Barral, por contrabando de tabaco. Tamén en xaneiro, a plataforma en defensa da Ría de Arousa cifraba en 47 millóns de euros as perdas do sector marisqueiro dende 2021, mentres que na Pobra un voraz incendio arrasaba por completo a sede do Clube de Remo. En Pontevedra, entre tanto, despregaban a alfombra vermella para a gala dos Premios Feroz. Absoltos os 8 acusados da causa contra o exalcalde de Ribadumia, Nene Barral, por contrabando de tabaco. A Audiencia Provincial de Pontevedra ditou sentenza dando así por pechada o que se convertera no caso sen xulgar máis antigo de España. Hai que recordar que os feitos se remontaban ao ano 2001. A absolución realízase por falta de probas despois de que en febreiro do 2023 se anularan todas as escoitas telefónicas realizadas a partires do 11 de febreiro de 1999. Naquelas dilixencias picáranse máis de 100 teléfonos de preto de 70 persoas durante 2 anos. A sentenza destaca tamén a demora da investigación, que cualifica como desmesurada. Aínda que inicialmente eran 8 os acusados, na última sesión do xuízo só sentaron na bancada 4. Os restantes faleceron neste tempo. Entre eles, o principal acusado, Nene Barral, que morreu a finais de 2023. A sentenza non é firme e cabe recurso no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Dende o 2021, o marisqueo da Ría de Arousa deixou de facturar ao redor de 47 millóns de euros, unha caída en picado que se debe ao descenso de produción de todos os bivalvos. A máis grave foi a do berberecho, que pasou de 301 toneladas de media ao ano no quinquenio 2019-2023 ás 19 toneladas do 2024, un 93,7% menos. A pouca importancia que a Xunta lle está dando ao marisqueo, o ninguneo, digamos, que está dando a un sector que é fundamental, entendemos nós, para Galicia, para o conxunto de Galicia. Fundamental porque é un sector vertebrador do territorio, que asenta a población, que crea riqueza transversalmente no conxunto da sociedade. A pobreza que está xerando no conxunto do marisqueo vai ter unha repercusión transversal no conxunto da sociedade. No caso da ameixa fina, a caída respecto do período 19-23 foi dun 86,5%, mentres que a babosa pasou dunha produción media de 268 toneladas ao ano no último quinquenio ás 38 toneladas de 2024, unha baixada, polo tanto, dun 85,8%. Por iso, o sector reclama a Xunta medidas urxentes. Nós estamos facendo un sacrificio enorme, todos os que estamos aquí, e os mariñeiros, e mariscadores, e bateeiros que estamos aguantando o sector, que dunha vez por todas demostren que somos un sector importante. Porque o que dá impresión é o que decía antes Xocas, que o que queren é que nos marchemos e que entre a acuicultura industrial. E a min, a verdade, non me dá a gana de deixar a miña profesión, que foi a profesión da miña nai, das miñas avoas, e de meu irmán e de meus tíos, porque estes señores non fagan o seu traballo. Dende a plataforma sinalan a actuación sobre o saneamento da ría e a rexeneración dos bancos marisqueiros como dúas das medidas clave que debería adoptar a Xunta de Galicia, pero acusan o goberno autonómico de falta de vontade política. As cantidades que acabamos de referir de produción do ano 2024 son ridículas. E debería de haber un monográfico do Consello da Xunta de Galicia, do Consello de Goberno da Xunta de Galicia, sobre a situación do marisqueo. E debería de haber un diálogo con todos os actores que boamente queremos aportar algo. Non hai ni diálogo, nin recoñecemento do problema, nin axudas, non hai nada, hai silencio.
De feito, as confrarías alertan de que esta situación terá efectos sobre o seu funcionamento, chegando incluso a plantexarse despedimentos nos seus cadros de persoal para intentar aguantar unha crise que xa se prolonga anos. O alcalde José Carlos Vidal, xunto co arquitecto municipal, acompañaban esta mañá membros da directiva do Club de Remo Puebla a supervisar as instalacións da sede do club, que foron pasto do incendio de hai 2 días. Segundo puideron constatar nunha primeira análise, a estrutura da nave está gravemente danada, polo que haberá que derrubala e reconstruíla prácticamente de novo. Efectivamente, as estruturas están moi dañadas, tan dañadas que non vai haber nada recuperable, vai haber que demolelo todo, pero bueno, digamos que un colapso inminente das instalacións non hai. Tristemente, a parte positiva que ten isto é que temos que loitar para construir un club novo. Isto hai que demolelo, xa nos están dicindo todos os técnicos, por activa e por pasiva, que hai que demolelo, entonces temos que loitar para que desde as administracións nos apoyen a facer un club sin apaños, porque este club en principio foi unha nave moi servicial, pero despois tuvo como 5 ou 6 reformas que ao final non deixaron de ser apaños. Entonces agora sí que temos que intentar que se faga algo que sea moi práctico para o deporte noso. Dende o club non agochan a súa tristura ante tales acontecementos. As instalacións quedaron totalmente destruídas polo incendio. Perdemos o 95% do material que tiñamos e que tardamos 46 anos en conseguir. Pero ademais dos importantes danos materiais, existen tamén outras perdas que serán irreparables. Hai moitísimas perdas irrecuperables, sobre todo tendo en conta que levamos 46 anos de historia. Eu desses 46 anos vivín 45 no club, entonces jamás recuperaremos o que está perdido aí. Dende o club agradecen as numerosas mostras de cariño recibidas estes días, tanto de veciños como de outros clubs e entidades de toda Galicia e incluso de fora. Que, digamos, cal é a parte positiva, entre comillas, desto, o gran apoio que estamos recibindo, que entendo que en parte é porque imagino que neses 46 anos algo fixamos ben. Entonces, o apoio que estamos recibindo a nivel do pobo, a nivel da comarca, a nivel galego, a nivel nacional, de todo o norte do remo, vamos, eso é un cariño incalculable. É iso que nos está dando forzas para volver a empezar. Pedimos tamén a toda a xente que queira colaborar, que esté pendente das nosas redes sociais do Club Remo Puebla, estamos en todos lados das redes sociais, porque aí vamos a ir publicando de que maneira a xente pode colaborar de todo tipo de axuda, sea ben recibida, o sea, dende €1 ata pois algún socio máis que se poda añadir a lista de socios e socios colaboradores, empresas que sempre estuveron pensando en patrocinarnos, pois este é o mellor momento para facelo. Toda unha serie de apoios que sen dúbida lles están a dar folgos nestes difíciles momentos e que os axudarán a sair adiante de novo. A marea verde do club non para ante calquera adversidade e de seguro que esta os fará máis fortes. Os rostros máis coñecidos do cinema e da televisión españolas pasearon por Pontevedra esta fin de semana. He estado de vacaciones rodando ya en unos premios, o sea que muy contenta de la celebración que vamos a tener esta noche. Me parece que es una ciudad donde hay que hacer cosas muy grandes y hacer un premio como los Feroz aquí pues es maravilloso. El casco antiguo es que es un cuento de hadas, o sea, es precioso. Lo bueno es que hemos venido un día antes para poder aprovechar mejor el tiempo, incluso por la noche, incluso llovía un poquito y era precioso. Da mucho gusto estar en una ciudad así, sobre todo alguien como yo, que se mueve en silla de ruedas, en una ciudad adaptada. Pues mira, estoy muy contenta porque mi padre es de Pontevedra. Mi padre es de Pontevedra y toda la familia por parte paterna es de aquí. Esta mañana hemos dado un paseo, la ciudad es preciosa y lo he disfrutado un montón. Y mañana también. Es que me encanta Galicia, estoy súper unida a la gente gallega, o sea, todo mi entorno es gallego. Me ha sorprendido muchísimo la reacción de la gente en la calle, lo cariñosos que han sido y lo que les gusta, bueno, o sea, el apoyo que nos han dado, ¿no? Y yo estoy feliz porque es una tierra que yo amo. Lo único que ayer salí y no debería haber salido, porque no sé,
Dicen que la lluvia, que no sé qué, pero yo ayer quemé las calles de Pontevedra. Mi televisión, mi ficción televisiva es gallega, o sea, y que me quieran dando por la calle, tía, que es que hoy ha sido precioso por la calle la gente. Algúns chegaron directos para a gala do sábado, pero moitos outros decidiron aproveitar a oportunidade de gozar dos encantos da cidade. Os máis repetidos, a gastronomía e os propios pontevedreses. Comida, he comido un pulpo y bueno, un marisco espectacular. Me deja el pelo y la piel estupendo, me encanta la humedad. Viví en Boiro, o sea que soy... Neno, ¿qué dices? Soy de la zona, ¿sabes? No escucho otra cosa desde que llego, lo bien que se come, o lo bien que se está comiendo, lo bonita que es Pontevedra, la ciudad. Y he alucinado en la gente, la acogida, súper simpática, maravillosa, o sea, súper bien. La comida. Oh my God, qué bueno. Estaba todo tierno, buenísimo. Yo voy a comer una mariscada y hoy hemos hecho un tour turístico por la ciudad de 2 horas con una guía que ha sido increíble. A gala dos premios Feroz foi a excusa perfecta para chegarse ata Galicia. Moitos confesaban na alfombra vermella que era a súa primeira vez en Pontevedra. Sois, o sea, de verdad, sois cariñosísimas. Cariños, de verdad. Yo veraneé este verano en Aldán y buena gente, ¿eh? Sois buena gente. Lluvia, chispea, sol, granizo y... Bueno, nada, pues estamos ahí como adaptándonos todos, o sea, nada es predecible en Pontevedra. Que realmente es una ciudad pensada para que las personas caminen y creo que tendríamos que aprender todos de Pontevedra. Me parece fatal, ¿te imaginas? No, encantada. Es la primera vez que vengo, me estaba encantando y he comido fenomenal. A mí el casco antiguo me ha encantado, sí, ¿verdad? Ha sido un descubrimiento increíble, precioso. A mí las camelias de los aguas, es una preciosidad. Sí, qué curioso, y los naranjos, ¿no? Sí, y la estatua del loro. Pontevedra es maravilloso y de hecho lo he dicho en el Instagram, Pontevedra, qué bonita eres. Tampouco faltaron a súa cita cos galardóns outros famosos que sí xogaban na casa. Son mis primeros Feroz, entonces es muy fuerte que sea en mi casa, ¿sabes? Estoy muy contenta, mucha ilusión. Pontevedra es la ciudad perfecta para celebrar los Feroz, porque ya lo sabemos todos, ¿no? Es la capital del mundo. Y de que se ponga también a Galicia en un lugar, pues bueno, de exposición, porque creo que se están haciendo proyectos chulísimos aquí. Yo estoy felicísima porque soy gallega y porque además creo que es súper importante democratizar la cultura y que la cultura llegue a todas partes. Hoy paseo por las calles y es tan bonito esto, o sea, de verdad que... Quiero decir, yo juego en casa. O que quedou claro é que Pontevedra non decepcionou e conquistou os asistentes a esta gala Feroz, que celebraron a decisión de levar estes premios máis aló de Madrid. Pues somos muchísima gente, ¿no? Que no venimos de las grandes ciudades como Madrid o Barcelona y entonces pues bueno, hay que llevar la cultura. Está muy bien que se descentralicen las cosas. Que está muy bien que este tipo de premios nacionales no los tenga que acoger solo Madrid y Barcelona. Y el ir viajando por toda España me parece que le da a los premios, los hace más de todo el mundo. Me encanta, pero no por la gastronomía, ni porque es precioso, porque el casco antiguo es precioso, la ría, todo eso, sino por salir un poco de Madrid. Pontevedra repetirá como anfitrioa dos Feroz o vindeiro ano, unha nova oportunidade para demostrar que a cidade está preparada para acoller calquera evento que se propoña. O mes de febreiro comezaba con moi boas novas para Rafael Louzán, quen fora presidente da Deputación de Pontevedra e actual presidente da Real Federación Española de Fútbol, era absolto polo Tribunal Supremo dun delito de prevaricación administrativa. Botábase así abaixo a sentenza da Audiencia Provincial de Pontevedra que o condenará a 7 anos de inhabilitación para cargo público e que despexaba deste xeito a súa continuidade á fronte da Federación. En Outes o mes remataba revolto. Alí prosperaba a moción de censura contra o exalcalde Manuel González de Compromiso por Outes, que tiña que entregar o bastón de mando ao popular Francisco Calo. Entre medias, este pazo de Lourizán recibía moi boas novas. A Xunta desatrancaba os trámites para a súa rehabilitación integral. Está previsto que as obras comecen no 2026 cun orzamento mínimo de 15 millóns de euros. As primeiras palabras de Francisco Calo tras converterse en novo alcalde de Outes foron de recoñecemento ao alcalde saínte, o que tendeu a man para colaborar en aras dunha transición cordial. Non quero comenzar a miña intervención sen ter un recoñecemento ao alcalde que me ven de preceder no cargo. O feito de que sexamos críticos coa súa xestión non me impide afirmar que, como alcalde de Outes que foi, sempre será merecedor dun particular respeto nesta casa. E digo máis, prestarei especial atención aos seus argumentos, para que entenderá
que o novo equipo conta ca legitimidade dunha maioría de veciños e veciñas para enfocar doutro xeito a solución dos problemas. Hoxe é un día de gran importancia para o noso municipio e para todos os que formamos parte do mesmo. Con humildade, con responsabilidade e unha profunda gratitude, asumo a honra de representar o noso concello como seu novo alcalde. Calo asume a alcaldía co reto de dinamizar o concello, atraendo novos investimentos e mellorando os servizos públicos. Obter máis recursos será un dos obxectivos do meu mandato. O noso concello ten un enorme potencial e é o noso deber convertelo nunha realidade palpable para todos. Por iso comprométome a encabezar un goberno basado na transparencia, na participación cidadá e na eficiencia da xestión. Os nosos esforzos centraránse en fortalecer os servizos públicos, promover o desenvolvemento económico, garantir o benestar social e fomentar un crecemento sostible que respete a nosa contorna. Referiuse tamén á vontade de transparencia, traballo e dedicación, poñéndose a disposición da veciñanza. O Salón de Plenos de Outes quedou pequeno este mediodía para acoller o debate da moción de censura. Numerosos veciños, así como representantes dos partidos políticos, asistiron ao pleno no que se viviron momentos de gran tensión. O xa exalcalde Manuel González accedía á sala en medio dun sonoro aplauso, mentres que o edil socialista Tono Camaño foi recibido entre gritos de traidor. Tras a constitución da mesa de idade presidida pola edil popular Beatriz Molinos, tomou a palabra o candidato a alcalde para expoñer as razóns que motivaron a presentación da moción de censura. Non podemos pasar por alto que tamén é certo que a inestabilidade, a falta de entendemento do goberno tripartito, que se concretou pasado 4 de febreiro, xa se viña percibindo desde fai meses, observándose tensións entre os seus membros. Esta situación traduceuse nos últimos meses en empeorar aínda máis a xestión municipal que se estaba levando, con, entre outras cousas, as seguintes consecuencias: precaria atención aos veciños, ausencia de orzamento municipal, retrasos intolerables nos pagos a proveedores, tardanza no comenzo de execución de obras aprobadas, aldeas nun estado de abandono xeral. En fin, un largo etcétera de situacións non desesables. Motivos estes que o aínda alcalde cualificaba de burdas excusas para chegar ao poder a toda costa. Que son simples e burdas excusas, que só sirven para agochar os verdadeiros motivos da mesma. Ocupar o poder a toda costa o antes posible e apoiándose nun concelleiro que traiciona as súas siglas sen as cales non tería representación, e que traiciona o acordo asinado hai case 2 anos con BNG e Compromiso Outes por motivacións que só sabemos en parte, pero que todo o mundo intúe cales son. A realidade é que non hai ningunha razón de peso que justifique esta moción. Non pasou nada coa gravidade suficiente que se derivara da xestión do noso goberno que a poida justificar. O único, repito, son as ansias do candidato popular por ocupar canto antes a alcaldía apoiándose dun concelleiro tránsfuga e, se acaso, aproveitar a xestión que o noso goberno realizou nos últimos anos para tratar de apropiarse dela. Tamén o voceiro do BNG amosouse especialmente crítico cos promotores desta moción de censura, acusándoos de moverse únicamente por intereses económicos e persoais. Esta moción preséntana só por motivos económicos e persoais que aínda están por coñecer se é que algunha vez saen todos ao público. O interese do Partido Popular está claro: chegar ao goberno de Outes a calquera prezo, aínda que sexa mercando voluntades e abusando da norma. Hoxe, insisto, están a secuestrar o Concello de Outes. Fran Calo, de verdade estás disposto a todo para chegar á alcaldía? Estás seguro que logo deste bochorno público unha das primeiras cousas que vas a facer é cometer prevaricación para cumplir o gusto e darlle salario e cargo a Antonio Camaño? Estás seguro? De verdade vos creedes as vosas proclamas de transparencia cando aínda non fixechades público siquera o voso pacto de goberno? Pola súa banda, Tono Camaño tentou xustificar o seu cambio de rumbo aludindo á falla de xestión do Executivo. Acusou o BNG de querer impoñer o seu criterio co beneplácito do alcalde. Problemas aquí? Non, home, non. Mentre se faga o que din os do BNG, todo vai ben.
Saben cal é o problema real? Que o noso alcalde para unirse cos outros agora é malo. Por favor, para que esta celebración discurra coa tranquilidade que requiere, o público garde silencio. O problema real foi que o noso alcalde nunca lle quiso parar os pés. O Tribunal Supremo absolve a Rafael Louzán do delito de prevaricación administrativa. Tivo así en conta o recurso presentado polo expresidente da Deputación de Pontevedra, que fora condenado pola Audiencia Provincial Pontevedresa a 7 anos de inhabilitación para emprego ou cargo público. Os feitos xulgados remontanse ao ano 2011. Referíanse á concesión dunha subvención de algo máis de 86.000 euros para financiar unhas obras de mellora no campo de fútbol do Buelo, en Moraña, cando Louzán era presidente da Administración Provincial. Rematada a obra, a empresa adxudicataria realizará actuacións que non estaban contempladas no proxecto inicial, que fora redactado pola Deputación. Como non se podían pagar con cargo a primeira subvención, a Xunta de Goberno Provincial acordou no 2013 conceder unha segunda achega que cubrira o custo destas obras non previstas. O Supremo considera que os feitos probados non constitúen delito de prevaricación. Apunta que o contrato foi adxudicado para pagar ao contratista dunhas obras xa realizadas e que non se abordaron por unha connivencia entre os involucrados. Conclúe que a Administración contratante tiña que aboar as obras xa realizadas, desbotando que o ordenamento xurídico obrigara ao presidente provincial, por aquel entón Rafael Louzán, a demoler a obra feita ou a non pagar os traballos. Sinala, iso sí, que destes feitos podería derivar unha responsabilidade administrativa ou contable. O Tribunal absolveu tamén o exdirector de Infraestructuras da Deputación, o administrador e a un representante da empresa construtora que tamén foran condenados a 7 anos de inhabilitación como cooperadores do delito de prevaricación atribuído a Louzán. Con esta sentenza, Rafael Louzán ten o camiño libre para continuar no seu cargo como presidente da Real Federación Española de Fútbol, responsabilidade que ocupa dende o pasado 16 de decembro, tras recibir o apoio maioritario dos asembleístas. Que a rehabilitación do Pazo de Lourizán poida estar en marcha a finais deste ano ou a principios do 2026 é o obxectivo que se marca a Xunta de Galicia. A previsión inicial era que durante este ano 25, estamos ao principio, fixéramos toda a tramitación administrativa de licitación das obras e deixalo todo preparado. Bueno, imos intentalo, decía eu agora, finais deste ano, se está todo preparado, senón principios do ano que ven, para coñecer todos estes datos que é necesario e poder empezar. A mí me gustaría, antes de que rematar o ano, e senón durante o primeiro semestre do ano que ven, sabendo xa exactamente o que hai. Hoxe, Alfonso Rueda visitou as instalacións. Fixo acompañado da arquitecta Carme Pinós, do estudo gañador do concurso para a recuperación integral do espazo. O primeiro é coñecer, por iso insisto, xa estamos sobre o terreo, coñecer o estado do edificio, o estado das estructuras, saber a necesidade de se hai que facer antes algunha obra previa, complementaria, eso vai condicionar os prazos do proxecto. Estamos, el equipo que ha redactado el proyecto está muy orgullosa de que creo que hemos trabajado con sentido común y trabajado para que las cosas se desarrollen de una manera moi fluida. A intención é que o proxecto gañador Xardín 2.0 permita recuperar e transformar o conxunto da finca de Lourizán. A máis importante será a actuación no edificio central, que pasará a acoller un hotel 4 estrelas, un restaurante e unha área de exposicións na planta baixa. 23 habitacións, se decía. O sea, non queremos facer aquí un gran complexo hosteleiro, buscamos moito máis a calidade que sexa unha referencia. Creo que podemos facer algo aquí moi bonito hai exemplos por aí de instalacións que se converteron en unha referencia. Aquí queremos facer tamén, non estamos pensando nun macrohotel nin en algo masificado, todo o contrario. Así as cousas, Rueda insistiu en que o Pazo de Lourizán continuará a ser unha referencia en materia forestal. Hai moitos anos que Lourizán é unha referencia en materia de investigación forestal, de capacitación forestal. Toda esta referencia non hai que perdela, ao contrario, hai que fomentala. Por lo tanto,
haberá unha parte de instalacións dedicada a iso. Pero isto non vai ser algo pechado en utilización privada, ao contrario, nos queremos que isto sexa disfrutado e asimilado como algo propio pola xente de Pontevedra, isto un pouco de todos nós. Ademais, construirase un novo pabillón polivalente de case 600 metros cadrados. A antiga escola de capataces habilitarase para acoller espazos de coworking e unha residencia de investigadores e no lagar situaránse as oficinas do sector forestal. O orzamento inicial que calcula a Xunta de Galicia supera os 15 millóns de euros. No mes de marzo, a Pobra acolleu unha multitudinaria manifestación en contra de Altri. Miles de persoas berraron por terra, pero tamén por mar, en contra do proxecto da macrocelulosa polo seu enorme impacto ambiental. Mentres, os veciños de Coaxe en Catoira celebraban a decisión da Xustiza que desautorizaba a apertura da pirotecnia e ordenaba, ademais, a demolición da nave. A chuvia non disuadiu os miles de manifestantes, 20.000 segundo a policía e 50.000 en cifras da organización, que berraron este sábado na Pobra en contra de Altri. Chegados de todas partes de Galicia amosaron a súa oposición ao proxecto da macrocelulosa, que din virá dar a estocada final ao sector do mar. Motivos que nos traen a todo, que non queremos esa industria aí arriba. Isto significa que Galicia vai ser un gran bosque de eucaliptos e os ríos contaminados, cas consecuencias que iso trae para o futuro de todo este noso país. Fai falta mobilizarse e facer ruído de que non queremos isto na nosa ría, na nosa terra. Fai falta que a xente sala e demostrar que non queremos isto. Nós vivimos deste traballo e a Xunta quérenos votar, entonces que hai moita contaminación e se ven esa pasteira, isto é a morte da ría. Ahora mismo xa o mar está moi dañado, porque hai pouco marisco debido a contaminación, cambio climático. Con estes futuros proxectos, Mina ou Altri, pois pensamos que acabarían xa totalmente ca ría. A mobilización partiu pasadas as 12 da mañá do Peirao Comercial da Pobra, cos convocantes á cabeza. A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa, en colaboración coa Plataforma Ulloa Viva e a Plataforma Mina do Touro Pino Non. Nos aquí, desde a Pobra do Caramiñal, co apoio de miles de persoas e 500 barcos, queremos exixir a dimisión do Conselleiro do Mar, a Conselleira de Industria e a Conselleira de Medio Ambiente. Pensamos que a Xunta ten que cambiar de rumbo e a Rueda é o responsable. É máis que probable que este proxecto teña licencia administrativa, pero que é 100% seguro é que este proxecto non ten licencia social. Seguimos denunciando a falta de transparencia por parte do Goberno autonómico, non dando acceso aos informes sectoriais, nin ao desenvolvemento e modificacións do proxecto. Altri, a mina de Touro e os vertidos da Ría de Arousa é o mesmo problema. É o mesmo problema e seguramente a maior amenaza que temos as galegas e os galegos nestes momentos aquí. Por iso, hoxe, xuntámonos a pesar do temporal, moitas persoas e moitas que non poden estar, pero que quixeran estar, co cual queda evidente que a aceptación social aquí a vemos, berramos alto e claro. Nin Altri, nin Mina, é Rueda o que contamina. Seguidos unha extensísima marea cidada por terra e acompañados por máis de 500 embarcacións que secundaron a mobilización por mar, percorreron a distancia ata o Recheo, onde tivo lugar o acto central. Alí deron lectura ao manifesto en contra destes dous proxectos industriais que denuncian suporán a ruína de Galicia e o seu modelo productivo. Os veciños de Coaxe en Catoira organizaron un encontro para celebrar que na parroquia non abrirá pirotecnia. Logo de anos loitando contra a súa apertura, organizaron unha xuntanza informativa para dar conta da fin do proceso que rematou con moi boas novas para eles. A sentenza non só confirma que ali non vai poder abrir a pirotecnia, senón que ordena tamén a demolición do galpón. No pasado mes de decembro anunciábase a desestimación do recurso de apelación interposto por Pirogal ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, o que confirmaba íntegramente a
a sentenza previa que ordea a demolición da construción. O acto asistiu o alcalde de Catoira, membros da Comisión de Montes e tamén os abogados da plataforma que loitaron contra a súa apertura. No encontro tamén se aproveitou para agradecer á veciñanza a súa implicación nesta causa, salientando que a súa unión foi clave para loitar contra a pirotecnia. Tiñamos todo en contra, aí estábase facendo unha construción con licencia para peros de labranza, pero a finalidade era para unha pirotecnia. En aquel momento o alcalde o tiñamos en contra porque lle estaba dando todas as facilidades, e nós a través dos nosos abogados, que foron os que realmente traballaron moi ben, pois houve que ir a juicio. Primeiro houve unha denuncia administrativa que desestimaron no Concello, despois houve o cambio de goberno que tamén xa nos favoreceu para seguir ca loita ao noso lado, pois acabou con unha sentencia en firme en conforme aí non se pode facer ningún tipo de construción, nin paperos de labranza e tampouco nin de pirotecnia. Así que estamos celebrando, invitamos ao alcalde, invitamos á Comisión de Montes, invitamos aos abogados para que lle den explicacións a todos os veciños. E o proceso daqui en diante vai ser unha orden de derrumbe que non vai ser inmediata, pero está aí para cando sea. A finais de abril asistíamos a unha das novas do ano, o gran apagón que deixou a escuras a toda a Península Ibérica. As nosas comarcas tampouco foron alleas. Nun primeiro momento a situación viviuse con intranquilidade, pero pouco a pouco foise recobrando a normalidade. Estas imaxes foron gravadas en Vilagarcía tan só uns minutos despois de que todo comeza. Serán pouco máis das 12:30 da mañá e unha das primeiras mostras do que estaba por vir era a falta de semáforos. Tamén moita xente que se botaba á rúa porque no seu centro de traballo non tiñan electricidade. Ao momento comezaban a soar as sirenas da policía e dos servizos de emerxencia. Só na cidade de Vilagarcía houbo que atender 12 persoas que quedaron atrapadas en ascensores, así como axudar a veciños con problemas de mobilidade para acceder ás súas vivendas ou leválos a tratamentos médicos como a diálise. Situación semellante noutros moitos concellos destas comarcas con reforzo da policía e dos servizos de protección civil. En Cambados, por exemplo, montouse un dispositivo para que o centro de saúde non quedase sen electricidade. En Vilanova, o alcalde salientaba esta mañá a coordinación entre corpos, malia as dificultades para as comunicacións, tal como aconteceu no resto de municipios. Ha estado funcionando, y quiero que la gente lo sepa, coordinado perfectamente con unos grandes profesionales, Guardia Civil, Policía Local y Protección Civil. Han estado, hasta que se repuso totalmente el servicio, no ha habido horas, no han parado, han estado recorriendo el rural y el urbano del municipio para evitar, porque siempre puede haber algún amigo de la agenda aprovechándose que no hay luz, hacer maldades. No tenemos constancia de que se haya cometido ningún delito. Na cidade de Pontevedra, os bombeiros tiveron que rescatar 9 persoas en ascensores, entre elas unha mestra con varios alumnos no colexio Calasancio. Moitos establecementos tiveron que botar o peche, non sen dificultades. Algúnas tendas tiveron que deixar pola noite a persiana subida ou a medio baixar. Ante isto, reforzo da seguridade. A partir das 5 da tarde convocamos unha reunión no Concello, onde asisteu tamén a subdelegación de Goberno, a Policía e a Policía Nacional, mayoritariamente para prever actuacións preventivas respecto á seguridade cidadán en todo o Concello, especialmente na cidade, non? Entón, aí se coordinaron os servizos, se incrementaron os servizos tanto da Policía Local como dos Bombeiros e a Policía Nacional, e ao final hubo durante toda a noite 19 patrullas que patrullaron a cidade e tamén as parroquias. A luz volvía á capital da provincia, nunca mellor dito, por parroquias. Foi paulatino, porque si sabemos que hubo algunha parroquia, Lérez ou incluso Cerponzóns, que tiña xa electricidade ás 10:30 da noite. Logo se foi recuperando ao longo da noite, pois
a partir da 1 prácticamente en todos os sitios. Un dos concellos da zona nos que antes volveu o servizo foi o de Caldas sobre as 9:30 da noite. Ali houbo tamén que rescatar unha persoa nun ascensor. No resto de municipios o apagón continuou ata ben entrada a madrugada. Na Illa ou Vila García a luz non volvía ata as 4 e en Poio ata as 5. En Cambados o servizo recuperábase contra as 6, pero noutros concellos como Sanxenxo ou Grove non foi ata a primeira hora da mañá, xa pasadas as 8:30. Co suministro recuperado, os problemas seguiron nas comarcas de Pontevedra, Caldas e o Salnés durante esta xornada nas comunicacións, con dificultade para facer chamadas ou ter acceso a internet, con cortes totais ou parciais ao longo de todo o día. No conxunto de Galicia a situación foi volvendo á normalidade ao longo deste martes. Esta mañá, con 97% do suministro eléctrico recuperado, o presidente da Xunta comparecía para agradecer o exemplo de civismo da cidadanía ante unha situación insólita como esta. Alfonso Rueda anunciaba tamén que ían solicitar ao Goberno Central que Galicia baixase o nivel 2 de emerxencia e que, polo tanto, a xestión volvese a estar en mans do Goberno galego. O presidente quixo resaltar a excelente coordinación co Executivo Central nas horas nas que estivo activo o nivel 3. Agradecer a coordinación que se fixo dentro do Goberno Central durante estas últimas horas e volver a esa situación 2 que se podría volver a facer a coordinación dende a Xunta de Galicia. Entendemos que o carácter nacional da emerxencia que sen dúbida existía onte a última hora do día, cando tiñamos esa incertidume respecto á duración e ao alcance, agora, afortunadamente, todo isto está cambiando para mellor e, polo tanto, a nosa intención é volver a solicitar o pase á situación 2 e, polo tanto, a coordinación da situación dende o ámbito autonómico, insisto, agradecendo todo o traballo que se ten feito e creo que a excelente coordinación que tuvemos durante estas horas. Xente dixían 2 días, 3 días, xa nos asustaban, eu xa estaba asustada, que onde vamos a ir, non? Facer de comer. Porque agora todo é eléctrico, todo é con inducións e todo, nada. Había que ter o do butano de toda a vida. Sí, eu xa penso poñelo xa esta semana, se hai. Sí, porque no, é horrible. Creo que desto que vai pasar máis veces, Isto foi un aviso. Non hai que poñer algo e estar preparada. Hai que facer o que nos dixeron. Parece que como se repetíramos o confinamento da COVID, máis ou menos igual, porque nos vimos encerrados. E pensei moito na xente maior, que hai moita, a maioría dos veciños do bloque onde vivo, é xente maior, non pudo salir á calle, os das sillas de rodas. Moitas horas, desde las 12. Yo entraba con el coche en el garaje, se quedó a media puerta y ya no pudo entrar. Hasta hoy, a la mañana, no sé a qué hora vino aproximadamente. Yo tenía los interruptores bajados y cuando los subí para arriba vi que había luz ya y nada más. Fatal. E máis como diste, referente a ela, non parar na casa. Antes estuvemos todo o día fora. Hasta a noitiña, que eran as 9 da noite, non fomos para a casiña. Porque na casa que faz con ela? Nós somos de Aguiño. En Aguiño chegou ás 9:15 da mañán. Xa non contábamos con ela, pero bueno, mira. O apagón tamén se deixou sentir no tecido económico, especialmente no pequeno comercio, que tivo que pechar as súas portas. A ver, a nivel empresarial, a nivel comercial, en todos os sectores, tanto da hostelería, pois, bueno, foi un impacto bastante grande, porque, bueno, unha tamén a incertidumbre de que non sabíamos se iso se iba a restablecer en 1 hora, en 2, en 3, en 4, ao final, pois, tuvemos que desistir a cerrar os negocios a expensas de saber se viña a volver o que é o tema da luz. En ese sentido, pois, tuvemos moi pouquiña información para saber, digamos, a que atenernos. Está claro que os que tiveron generadores si puderon traballar un pouquiño, pero, bueno, ao final, en ámbito comercial non ten sentido estar cas portas abertas sin ter luz. O que máis nos sorprende é a falta de comunicación e un pouquiño que tamén nos tempos que estamos ahora que tengamos que pasar por sufrir estes agravos que non temos por que
estar sin luz en un ano 2025 e aparte que despois tamén fallan as comunicacións telefónicas, fallan os TPVs, entonces en ese sentido pois é un trastorno que, digamos, sorprendeunos moito. Tan só as grandes empresas que contaban con xeradores mantiveron a súa produción activa, así como os establecementos de diferentes cadeas de supermercados para garantir o suministro de alimentos e outros bens de consumo. En maio, a Illa de Arousa celebraba un pleno de alta voltaxe. O Partido Popular forzaba unha convocatoria para tratar sobre o polémico plan de mobilidade deseñado polo goberno local, co que se pretendía restringir a circulación rodada dos non residentes da illa en determinados puntos do casco urbano. A sesión foi tensa e desenvolveuse entre apupos e insultos do público. En Ribeira, a actualidade estivo marcada por unha vaga de roubos en varios establecementos da parroquia de Carreira. Os ánimos xa comezaban a caldearse no minuto 1 deste pleno extraordinario convocado na illa, forzado polo PP. Con Matías Cañón sentado carón dos concelleiros populares, o alcalde obrigaba a trasladarse ao outro extremo da mesa do pleno, lugar reservado agora para el como concelleiro non adscrito. Matías, non tes a palabra, vas po teu sitio que está asinado si queres. Segundo aviso. E a partir de aí a tensión foi medrando aos poucos, co novo plan de tráfico como protagonista. Hostaleiros e comerciantes na bancada, con esquelas, acusando o goberno local de deixar morrer os seus negocios. Primeira interrupción da sesión dun dos veciños, que remata coa súa expulsión. O alcalde defende o plan de mobilidade, insistindo en que son os propios veciños da zona afectada os que levan anos pedindo solucións. Neste concello criticouse moitísimo de que non facíamos nada ao tema de tráfico. Nunca. Sempre se criticou. Sempre. Ben feito pola vosa parte, ben feito polo Bloque Nacionalista Galego no seu momento cando estaba na oposición. Nunca se fixo nada. Empezamos a adoptar medidas que están aprobadas nun PEMUS, aprobadas por todos neste pleno. E con participación da xente. Aquí non se agachou nada a nadie. A nadie. Os populares critican as medidas do plan, dende os lectores de matrícula ata sancións contempladas, pasando pola xestión dos permisos para acceder dos non residentes. Piden ao Executivo que escoite a veciñanza e que abra un proceso participativo. Nós non lle botamos gasolina ao lume. Nós non trouxemos esta xente, trouxonos a xente aquí a nós, que é distinto. E para nós sería moito máis fácil na oposición, se buscáramos conflitos, sería esperar calados, como está do Bloque, esperar hasta o 15 de junio e abrir un paquete de pipas e palomitas e mirar o Cristo que vai a haber. O que estamos intentando evitar é eso, agora fajan ustedes o que queiran. Na mesma liña, o concelleiro non adscrito Matías Cañón. A xente que está aquí está porque quere participar, porque queren aportar solucións, queren aportar ideas. Escoiteos, xa que tanto alardea de que no 2017 escoitouse e viñeron non sei cantas persoas, pois mira, aquí os ten, queren volver a colaborar, escoiteos. Tanto os populares como o concelleiro non adscrito criticaron o BNG por manterse en certa medida á marxe desta polémica. O seu voceiro e tenente alcalde di que as competencias en mobilidade son dos seus socios do Partido Socialista e que eles respectan o pacto de goberno. O nacionalista contraataca ademais acusando os populares de incendiar a política local para tentar tumbar o goberno. Aquí hai xente que se deixou engañar por vostedes e que están politizando todos e cada un dos asuntos problemáticos e que vostedes aproveitan para darlle cera a este goberno. E vostedes están trasladando a imaxe de que se ven a este pobo e por vir a este pobo que se lle vai multar a ninguén. E iso é falso. Nin en este, nin en ningún. Nin en este, nin en ningún. Entendo? Este é o exemplo do que vostedes fomentan. Esta non foi a única interrupción. A partir dese momento, a sesión converteuse nunha sucesión de intervencións dos asistentes moi molestos tamén por non ter dereito a ser escoitados. Isto é o que trae o Partido Popular a este pleno. Tensión que logo se trasladaba á rúa ao remate do pleno, incluso con ataques verbais a Canal Rías Baixas pola súa cobertura informativa deste plan de mobilidade. Finalmente, Partido Socialista e BNG votaron abaixo a moción dos populares. Unha votación así todo nula de pleno dereito, segundo un informe do que deu lectura ao inicio da sesión o secretario. Esta cetaria, Vilas Esmar, situada a carón da estrada principal en Carreira, foi o primeiro branco dos ladróns.
despois de romper a porta de entrada á oficina, e tal como recollen as cámaras de seguridade do establecemento, o ladrón, que levaba o rostro cuberto, dirixiuse á zona na que gardaban a caixa do diñeiro. Pola maneira de comportarse, sabía ben a onde se dirixía. Sí, na cámara de seguridade vese como entra, como ahora vais entrar a cada estancia, mira para onde están as cámaras. Entonces unha persona que non suele saber onde están as cámaras. Claro, tamén o feito de que entrando ao local que nós chamamos a cociña, hai un escalón que é moi falso, non tropezou, entonces significase que tiña que saber onde estaba o escalón e que había algo aí no medio. A porta por onde entrou destrozona totalmente, unha impresora que intentou levar non a chegou a levar, pero sí o que fixo ao arrancar dos cables foi rompela. Xunto co diñeiro en metálico roubado que os donos do negocio deixaran para o pago a provedores, fíxose tamén con outros obxetos de valor. Aínda así o roubo foi un tanto extraño, xa que non se levou ningunha cámara de fotos nin unha tablet, nin tampouco un ordenador portátil que había tamén no local. Despois levou cousas moi dispares, levou os cartos, claramente, chegou a levar 2 cochiños de xoguete, habendo 4 arriba da mesa, levou solo 2, si foi un roubo un pouco extraño. Non foi o único roubo cometido esa noite. A escasos metros e cun similar modus operandi, o mesmo ladrón accedía tamén ao bar La Taberna del Argentino. A nós sentáronos primeiro, por hora das grabacións, e así como acabaron con nós, nin 5 minutos, entraron ao bar que teño ao lado, o bar do Argentino, tamén levándolle a caixa registradora e levándolle todo o que podían de dentro. A Policía Nacional xa abriu unha investigación co fin de dar co paradoiro do misterioso ladrón. Polas imaxes captadas polas cámaras, todo parece indicar que se trata dunha muller. Por se acaso, estes días xa se incrementou a vigilancia na zona. A verdad que esta noite sí que notamos que hubo moito máis incremento da policía pasando por esta zona. A calquera hora que vías, calquera hora pasaba un coche patrulla, entonces, por a parte esa, estamos por agora moi contentos. No mes de xuño, Alfonso Villares dimitía como conselleiro do Mar logo dunha denuncia por agresión sexual da que o presidente da Xunta xa era coñecedor dende o pasado mes de febreiro. A causa acaba de ser arquivada polos xulgados de Ferrol agora neste mes de decembro. A Audiencia Provincial da Coruña ten agora que ditaminar se confirma ou revoca este paso. Marta Villaverde, ata o momento directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, convertíase así na nova responsable de Mar. Ademais, no mes de xuño, a cultura e o deporte tamén foron protagonistas. Pontevedra acolleu durante 10 días o Mundial de Triatlón, reunindo 3.500 deportistas e xerando un impacto económico de 21 millóns de euros. Ao mesmo tempo, a cidade dáballe a benvida á Bienal Internacional de Arte que regresou a Pontevedra 15 anos despois. Alfonso Villares dimite como conselleiro do Mar tras unha denuncia por agresión sexual. Villares anunciou esta tarde a súa renuncia ao coñecer que está a ser investigado polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia por un presunto delito de agresión sexual. Na súa comparecencia, o xa exconselleiro insistiu en que os feitos afectan exclusivamente a súa esfera estritamente persoal. Así as cousas, explicou que dá o paso para non danar a institución. Onte mesmo recibín unha notificación do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que me comunica a miña condición de investigado nun proceso xudicial. Trátase dunha situación que ocorreu na miña esfera estritamente personal e que non quero baixo ningún concepto que poida afectar á Xunta de Galicia ou ás institucións autonómicas. Por iso veño de comunicarlle ao presidente da Xunta a miña dimisión como conselleiro do Mar. Con esta dimisión, Villares renuncia á súa condición de aforado para defenderse, dixo, como un cidadán normal e insistiu na súa inocencia. Villares ocupa o cargo de conselleiro dende o 2023, cando saltou a política autonómica despois de 16 anos como alcalde de Cervo, na provincia de Lugo. Son absolutamente inocente da denuncia que se formula contra min e quero centrar todas as miñas forzas en defenderme onde corresponde, que é no ámbito xudicial. Dou este paso porque quero comparecer ante a xustiza como calquera outro cidadán. Renuncio á miña condición de aforado, para que non supoña ningunha diferencia a nivel de procedimento xudicial.
nin tampouco poida utilizarse para proxectar ningún tipo de sombra sobre a miña inocencia. Pouco despois de que Alfonso Villares anunciara a súa dimisión, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, nomeaba a Marta Villaverde Acuña como nova conselleira do mar. Ata o de agora, Villaverde era directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro. Está previsto que tome posesión mañá ás 9:30 da mañá no Pazo de Raxoi. En nota de prensa, Rueda tamén agradeceu o traballo e a dedicación de Alfonso Villares e desexou a pronta resolución da súa situación. A nova conselleira do Mar tomou posesión do seu cargo esta mañá en Santiago. Marta Villaverde era ata o momento directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro. Asume o cargo que este mércores abandonaba Alfonso Villares, que presentaba a súa dimisión por estar investigado por unha suposta agresión sexual. A nova conselleira trasladáballe hoxe o seu apoio explícito ao seu antecesor. Agardo que pronto se faga xustiza. Honralle o paso que deu de dimitir para defenderse como calquer outro cidadán, e de que un asunto de seu ámbito personal non afecte ao labor da Consellería do Mar, da Xunta de Galicia e das institucións en xerais. Confío en que a situación xudicial se resolva e canto antes poidas retomar a túa vida política. Tamén palabras e xestos de apoio do presidente da Xunta, Alfonso Rueda, dáballe un aperto aos conselleiro no acto de toma de posesión da nova responsable de Mar. O presidente amosáballe tamén a Villares o seu agradecemento polos servizos prestados ao tempo que pedía que se faga xustiza. Desexar que se faga xustiza e que se faga canto antes, desexarlle toda a sorte do mundo e, efectivamente, desexarlle que poder recuperalo, insisto, é a xustiza que ten que pronunciarse, a mí me encantaría poder recuperalo para a vida pública. Logo da toma de posesión a que asistiu todo o goberno galego e tamén o exconselleiro Villares, Rueda recoñecía públicamente que el xa coñecía dende o mes de febreiro a existencia desa denuncia contra o agora exconselleiro. Me comunica que recibe una llamada a la comisaría de Ferrol donde dice si hay una denuncia contra él y si desea prestar voluntariamente declaración. Él acude, presta esa declaración, me comenta que es por una denuncia por unos hechos que habían acaecido un par de meses antes, según le comentan ahí en comisaría. Presta declaración, cosa que me comenta cuando termina de hacerla, vamos, cuando vuelve a Santiago. Y lo que le digo es que cualquier otra novedad, cualquier otro pronunciamiento que se produzca, por supuesto, que me mantenga informado. E xustifica o presidente que a dimisión se teña producido agora porque foi nesta semana cando houbo un primeiro pronunciamento xudicial. A menos de 24 horas do seu peche, Pontevedra xa fai balance do multisport de triatlón. Despois de acoller 10 xornadas de competición, a cidade considera a cita un éxito organizativo. Que eu creo que foi unha semana fantástica en todos os sentidos, un éxito de organización, un éxito deportivo e un éxito tamén de movilización de actividade económica e de proxección importante da cidade, pero tamén das Rías Baixas e da provincia de Pontevedra e de Galiza, ¿no? Máis de 3.500 deportistas de 50 nacionalidades diferentes participaron na competición, que contou con máis de 1.300 persoas implicadas na súa organización. A eles hai que sumar voluntarios do programa Ofibol, militares, empregados públicos e membros do staff de operacións. Pontevedra se ha vuelto a superar y Pontevedra somos todos. Y las primeras palabras de agradecimiento de la Federación Española de Triatlón tienen que ir a todo el personal implicado del Concello de Pontevedra. Todo es todo. No me quiero olvidar de nadie, pero las cosas que se hacen en Pontevedra en muy pocos sitios se pueden ver. La mejor marca que puede exportar una ciudad es la marca de promoción a través del deporte, porque hoy Pontevedra vale más que ayer. E iso é con lo que nos tenemos que quedar. O éxito organizativo hai que sumar os éxitos deportivos da selección española. Os seus deportistas fixéronse con 23 medallas, entre elas o ouro de Antonio Benito, veciño de Pontevedra en longa distancia, e a prata do galego Damián Suárez. El año que viene será la gran final en Pontevedra. Yo puedo decirle que las competiciones que hubo a nivel internacional después de la última gran final, todos los deportistas internacionales nos preguntaban qué pasaba en Pontevedra, que fue maravilloso. Imagino que el año que viene va a ser todavía mejor. Pendentes de coñecer os datos do impacto económico, dende a organización destacan o impacto mediático do multisport. Máis dun millón de persoas de todo o mundo recibiron durante estes días contidos emitidos dende Pontevedra polas diferentes redes sociais. Dentro das celebracións de multisport que empezaron no 17, 18, 18
Dinamarca, que fomos ali, e logo o 19 en Pontevedra, e que foron as dúas edicións máis participadas. Bueno, eu teño que decir que estou encantado da cidade, encantado da organización, encantado de toda a xente que traballou, que foron máis de 1.300 persoas. Tras pechar este capítulo, Pontevedra xa se prepara para a súa seguinte cita co triatlón. Será o vindeiro ano cando volverá a coller a gran final das series mundiais. Este verán a cultura ten unha cita en Pontevedra. A cidade xa exerce como sede da súa Bienal Internacional de Arte, que regresa despois de 15 anos dende a súa última edición. A inauguración oficial foi o sábado, reunindo a numerosas autoridades e persoeiros do mundo da arte cunha idea en común. A Bienal volveu para quedar. Nós pensamos que a preocupación número 1 do mundo actual é a guerra, as guerras. E decidimos contar un relato a partir da guerra e das guerras. A arte non dá respostas, sempre fai preguntas. Pero hace 15 años fue un fracaso colectivo la pérdida de esta Bienal. Ahora tengo aquí a responsables políticos de los 3 partidos políticos y de las 3 administraciones más importantes y quiero arrancarles el compromiso de que esta Bienal tiene y viene con vocación de permanencia, porque ya estamos trabajando en la del 27. É un orgullo para todos que cando digamos por aí adiante que somos de Galicia, a xente diga Galicia calidade, e cando digamos que somos de Pontevedra, entre outras moitas cousas que maravillan e que nos fan sentir orgullosos, digan que aí recuperouse unha Bienal que probablemente nunca debeu perderse e que volveu con todo esplendor. Por lo tanto, imos disfrutala. Recuperar o latexo da Bienal de Arte de Pontevedra é unha maneira de aproximarse á realidade dende a ollada de artistas chegados de todo o mundo que converten a Boavila nunha proxección das súas ideas e a súa materialización plástica. Parabéns porque Pontevedra recupera o seu lugar na vanguarda da creación artística contemporánea e de parabéns porque durante o verán que a Bienal pois vai a facer que esta cidade sexa o mellor museo do mundo de arte contemporánea tanto en interior como no exterior. Así, dende agora e ata o vindeiro 30 de setembro, a cidade acollerá en diferentes escenarios 400 obras de 60 artistas de 28 nacionalidades diferentes. A temática de todas as creacións é unha reflexión sobre a guerra e os conflitos bélicos, baixo o lema da cita Volver ser humanos ante a dor dos demais. O público poderá acceder a todas elas de xeito totalmente gratuito. Xa antes da inauguración oficial, a Bienal estreouse por todo o alto no centro de Pontevedra. Fixo co espectáculo Peregrina Color, do artista francés Patrice Warrener. Escolleu a igrexa da Peregrina para modificar a súa coñecida fachada con luces de cores. A obra encheu de persoas a céntrica praza na medianoite do venres o sábado. En xullo, a princesa Leonor convertíase en filla adotiva do Concello de Marín nun sinxelo acto no que estivo arroupada por centos de veciños. Facíao despois de rematar a súa formación na Escola Naval desta localidade. E fronte a esta nova festiva no Barbanza dábamoslle conta dun feito luctuoso. Unha lea multitudinaria entre 2 clans xitanos saldábase cun falecido e dúcias de feridos. Pouco antes da 1 do mediodía, a princesa Leonor chegaba ao Concello de Marín para recibir o nomeamento de filla adoptiva. Facíao entre gran expectación con centos de veciños agardando para poder saudala e arroupala nos seus últimos días como alumna da Escola Naval de Marín. Porque es un acontecimiento importante para Marín. Uy, porque me encanta. ¿Qué te encanta? A ver, cuéntame. La princesa, la casa real, todo. Pues nosotros venimos a ver el buque y luego nos hemos enterado que iba a venir aquí la princesa y hemos decidido quedarnos para poder verla. Yo sí quiero verla y si nos saluda mejor. Esperemos que reine, eu xa non a verei polos anos que teño, pero que dé a bo exemplo, como dá o seu pai. Marín está en el foco, no solo por la visita de la princesa, que es muy importante, sino por la importancia de la Escuela Naval, por el puerto marinero y por la larga tradición que tiene este municipio con la Armada. Me hace ilusión verla, me parece una niña muy bien, me parece que hace las cosas muy bien, pues me gusta. Sencillez, armonía,
todo lo bueno. Yo es que ya vi al padre, ya vi a la madre y ahora me toca ver a ella. E vi el emérito, al abuelo. Entre todos os asistentes foi Candela, unha cativa de 3 anos que levou o recordo máis especial. Acompañada da súa nai, pasou a zona reservada para as autoridades e puido sacar unha foto coa princesa. Viñemos de casualidad, estuve de vacacións e Candela está conmigo e viñamos a pasear, encontramos a Leonor, fíxonos moita ilusión vir hasta aquí, estábamos cansos de esperar e non sei, de casualidade o xefe de prensa meteunos aí na foto e estamos moi ilusionadas, ¿no? De conocer a Leonor. Sí ou non, Candela? Sí, ilusión. Sí? Xa no interior da Casa Consistorial o acto foi breve e sinxelo. Tras dar lectura ao acordo plenario, a alcaldesa entregou a Leonor de Borbón un pergamiño co título Obra da artista María Sancho e a medalla oficial do Concello. Para nosotros es fundamental de esa estrecha colaboración, de lo que yo digo siempre, nuestra universidad, la Escuela Naval es nuestra universidad. Cuando uno quiere ser oficial de la Armada tiene que venir 5 años a estudiar a Marín y ella podía haber elegido cualquier universidad del mundo y ha elegido pasar un año en Marín. A princesa asinou tamén no libro de honra do Concello e puido ver o que escribira seu pai, o rei Felipe VI, en 1986. Tamén el fora nomeado fillo adoptivo de Marín tras o seu paso pola Escola Naval. Estará ligada siempre a Marín, al igual que lo está después de su formación en la propia Escuela Naval Militar. Sí que le enseñé la firma de su padre, que está en el mismo libro, y bueno, un poco las fotografías de cómo había sido el acto en el año 86. A súa Alteza Real estivo acompañada en Marín pola alcaldesa e polos membros da corporación, coa excepción do BNG, pola ministra de Inclusión, Seguridade Social e Migración, Selma Saiz, e polo presidente da Xunta, entre outras autoridades. Yo creo que lo que ha simbolizado es lo que siente, estoy seguro, una mayoría muy importante del pueblo gallego que siente cariño hacia la corona, es consciente de su papel fundamental. Decía yo en mi intervención que necesitamos referentes en la vida institucional y sin duda la familia real lo es en estos momentos. O remate do acto, a banda da Escola Naval de Marín estreou a peza La Joven Guardamarina, composta especialmente para a princesa Leonor. O que comezaba como unha xornada festiva para celebrar unha pedida de man acabou en traxedia. Máis de 50 persoas, integrantes de 2 clans de etnia xitana, un de Ribeira e outro de Santiago, celebraban unha festa no Centro Recreativo de Artes. Transcorría con tranquilidade ata que, semella que un comentario dun dos implicados, foi o detonante dunha brutal pelexa que se saldou cun falecido atropelado mortalmente por un vehículo que tentou darse a fuga. Hai ademais varios feridos, algúns deles por arma branca. Estamos falando de que era unha celebración alegre, unha pedida de man entre dúas persoas de etnia xitana e que acababa desenvolvéndose nunha trifulca multitudinaria e que acababa pois, de maneira moi tráxica cun falecido diversos feridos de consideración que foron trasladados tanto ao Hospital de Barbanza como ao Hospital de Santiago de Compostela. Medios policiais que chegaron ata a zona, dende Policía Local, Policía Nacional, a Garda Civil de Boiro, tamén medios da Unidade de Intervención Policial chegados dende Santiago de Compostela e dende a Coruña e o Grupo de Emerxencias Municipal que estivo aquí traballando. Outro escenario deste suceso, ademais das instalacións do centro recreativo que quedaron moi afectadas, foi a AP9, onde se vivía unha persecución policial de película. Finalmente, o vehículo que se deu a fuga tras o atropelo mortal foi interceptado na peaxe de Teo, onde se procedeu á detención dos seus ocupantes. Polo momento hai 6 detidos. En canto aos feridos xa foron dados de alta os atendidos no Hospital do Barbanza, mentres que permanece grave no clínico o home que foi trasladado en helicóptero con lesións por arma branca. O amplo dispositivo policial continuou ao longo desta xornada en varios puntos de Ribeira, onde se vai reforzar a seguridade nos próximos días. Como alcalde puideme poñer en contacto tanto onte como hoxe ca subdelegada do Goberno, con María Rivas, a quen lle solicitamos pois, ese reforzo policial e así mo confirmaba que durante os próximos días vai haber maior presenza policial en Ribeira para garantir que non volve a producirse un altercado nin agresións. E por parte da Policía Local de Ribeira pois tamén haberá unha vixilancia especial nestes días para asegurar a calma a longo prazo. A Policía Nacional mantén aberta a investigación e non se descartan novas detencións. A primeira hora desta mañá tamén volvía a Policía Científica a investigar esta zona onde se produciu ese altercado porque non se sabe a día de hoxe, neste momento, que puido desencadear
esa trifulca, non? A Policía Nacional ten unha investigación aberta, non se descarta ningún tipo de causa, estáse analizando cal puido ser o detonante desa riña tumultuaria, non? Desa trifulca que acabou dunha maneira tan tráxica con falecido por atropelo e incluso con vehículos dándose á fuga con 6 persoas detidas a día de hoxe. En agosto tiña lugar a moción de censura de Noia, que apartou o Partido Popular e o Noia do goberno municipal. Francisco Pérez do Partido Socialista foi elixido como novo rexedor, cos apoios da Marea, Bloque Nacionalista Galego e o edil non adscrito Luís Alamancos. Neste mes tiñan tamén lugar as movilizacións en toda Galicia contra a vaga de lumes, que afectaron principalmente á provincia de Ourense. Con moita expectación, nun ateigado salón de plenos comezaba a sesión plenaria da moción de censura. Unha sesión que se celebrou finalmente con total normalidade e sen incidentes. Tras a constitución da mesa de idade, deuse lectura a moción de censura presentada polo Partido Socialista, a Marea, o Bloque Nacionalista Galego e o concelleiro do grupo de non adscritos, anteriormente nas filas do Partido Popular, Luís Alamancos, para a continuación abrir a rolda de intervencións. O primeiro en tomar a palabra foi o candidato a alcalde, o socialista Francisco Pérez. Foi el o encargado de expoñer os principais motivos que levaron á presentación desta moción de censura. A culpa ten nome, sí, como vostede di, porque voulle dicir quen é o culpable, vostede, porque non sabe xestionar a vida, nin consensuar, nin solucionar os problemas que se lle presentan, por non actuar como un líder. Os demais só interpretamos o papel que nos corresponde neste dramático episodio. Toda unha serie de razóns que o resto de grupos que propiciaron esta moción de censura, incluindo o concelleiro tránsfuga Luís Alamancos, comparten o entender que polo ben de Noia. Esta moción non vai de venganzas, vai de poñer fin á parálise que sufrimos e de culpabilizar de todo a que non tiña competencias mentras o pobo estaba totalmente abandonado. Non se pode vivir no pasado. Se fose así, todavía estaríamos recordando os lamentables chistes do señor Freire o Día da Muller que foron portada a nivel estatal. Isto vai de que Noia teña un goberno que mire para a xente, non anclado nas súas particulares obsesións, un goberno que mire para o futuro, que xenere ilusión e que dé esperanza a miles de noieses e noiesas que o demandan. O cambio e hoxe. Nós esperamos que sexa un alcalde dialogante, se sai esta investidura adiante, que teña en conta as ideas, cando sexan boas, dos grupos de todos os concelleiros e concelleiras da corporación, pero non se esqueza de que hai unha maioría para a súa investidura. E se non se salte esa maioría para a investidura. Nós, e así o temos asinado, queremos que teña en conta ao BNG para sacar a súa acción de goberno adiante. Estamos a favor dos consensos, pero non defraude a veciñanza. Quedan 2 anos e espero que todo vaya a mellor. Serán 2 anos moi complicados, pois vostedes deixan unha situación complexa e unha hipoteca de futuro. Pero que sí podemos prometer é traballo, podemos prometer seriedade, podemos prometer compromiso con este Concello. Pero, sobre todo, quero dar a todos e a todas unha mensaxe de ilusión e de esperanza, porque Noia vale, Noia pode ser un gran pobo, e iso é o que temos que alcanzar. Creo que vamos a facer xuntos, recuperando a concordia e olvidando os meses bandos que crearon ao longo destes 10 anos. Pola contra, todos estes argumentos anteriormente expostos foron novamente criticados dende o goberno saínte. O ata de agora alcalde Santiago Freire volveu a defender a súa xestión e a dos seus compañeiros durante estes anos á fronte da alcaldía. Sabemos que criticar e cuestionar e poner digamos, pegas á xestión que fan outros, difamar e calumniar é sincero, pero xestionar é bastante máis complicado. Ímonos a cabeza ben alta con unha xestión responsable, imos a seguir traballando con os veciños e veciñas de Noia. Como tamén o fixeron dende outro grupo que ato de agora conformaba o equipo de goberno, o Noia, que considera esta moción de censura como un erro. Señor Francisco Pérez, dentro dun rato vai ser o alcalde de Noia, pero quero deixar claro que vai ser tamén o meu alcalde. Creo que lle podo un pouquiño as presas, pero non nós somos de dar oportunidades e de confianza. Polo ben do pueblo, queremos desexar sorte.
Aquí vai ter un grupo, o Noia, para apoiar calquera iniciativa positiva para o pueblo. Eso sí, sempre que lle deixo o BNG, claro está. O que pensamos agora desta decisión é irrelevante, pero creemos que é un erro. Pero como todo, o tempo dirá. Isto non é unha despedida, ao contrario, isto fainos máis fortes e creemos que a veces estes experimentos polos que nós xa pasamos veñen de volta. Rematada a votación e unha vez realizada a correspondente promesa do cargo e despois de recibir o bastón de mando do anterior alcalde Santiago Freire, as primeiras palabras do novo rexedor foron para marcar cales serán os principais obxectivos do seu mandato. Neste posto de gran responsabilidade, o grupo de goberno marcámonos dous obxectivos principais. Primeiro, non defraudar a ninguén que depositou a confianza en nós. E, en segundo lugar, tratar de convencer con traballo e resultados a quen aínda non comparte a nosa visión de que esta é a mellor opción para nós. Sabemos que a situación non é sinxela e que temos por diante un traballo exixente constante. Durante a exposición da moción vimos un pouquiño máis da realidade na que se encontra o Concello. Rematado o pleno e despois de recibir os parabéns de familiares, compañeiros, amigos e veciños en xeral, o novo alcalde aludiu a cales serán os seus primeiros pasos como rexedor. O primeiro que vou facer va a ser falar cos traballadores, porque realmente creo que no Concello de Noia hai unha inestabilidade importante por parte dos traballadores e creo que é fundamental para poderse poñer a traballar. E a partir de aí vamos a mirar o que está firmado estes días, porque se firmaron moitas cousas, e vamos a mirar o que está e en que situación se encontran. O mellor, por desgracia, a primeira firma é anular algo do que está firmado. Esperemos que non sexa así, pero vamos a miralo. Uns días ten intención de presentar a nova composición do seu goberno, no que a priori non entrarán nin o Bloque Nacionalista Galego, nin o edil Luís Saramancos. No, en principio é unha negociación que está firme, el en principio non manifestou que quixese entrar no goberno, pero bueno, tamén é posible que incluso o BNG poda chegar a entrar ao goberno máis adiante, que tamén manifestou que non, pero non se descarta esa posibilidade, sempre que a legalidade e demais o permitan. Vila García acolleu onte a protesta comarcal pola vaga de lumes que está arrasando principalmente a provincia de Ourense neste verán. Preto de 200 persoas sumáronse á cita convocada pola plataforma por un monte galego con futuro. Un ano máis, e xa van moitos, ante a inacción dos gobernos galegos do PP, estamos sendo testemunhas de como o lume se propaga por numerosas comarcas do noso rural e de zonas próximas ás cidades, co agravante de que a extensión do territorio que se ve afectada é cada vez maior, se as condicións climáticas son desfavoráveis. Dende a plataforma cualifican a vaga de lumes como unha traxedia ambiental, social, cultural e económica e sinalan como causa directa o abandono do rural e a aposta polo monocultivo de especies de crecemento rápido, como o eucalipto. A de prevención non é como pensa a señora conselleira e moita parte da sociedade. Ter os montes limpos, as pistas arranxadas e os puntos de auga prestos, senón en ter un medio rural vivo e con actividade económica produtiva. Un monte multifuncional e sustentável, coa implicación da veciñanza comuneira, e das titulares particulares nesta posta en valor. Denunciamos que a Xunta siga empregando o monte galego como obxecto de especulación ou como solo barato para as grandes corporacións multinacionais enerxéticas, pasteiras e mineiras, que expulsan as persoas do rural na procura do seu lucro privado. A política forestal da Xunta do Partido Popular concentrou as críticas dos asistentes. No manifesto reclamáronse solucións inmediatas para paliar as consecuencias dos lumes e medidas para evitar que a situación se repita no futuro. Non fica ningunha dúbida de que a loita contra o lume na súa faceta de extinción se debe facer desde a óptica dun servizo público, profesional e permanente, polo que se fai necesario crear un servizo público de bombeiros e bombeiras forestais. Por un monte galego con futuro. Basta xa de tanta manipulación e de propaganda baleira sobre o noso rural. Non queremos que o monte sexa pasto do lume e da especulación. Lumes nunca máis. Pontevedra foi outra das 29 localidades de toda Galicia que acolleron protestas convocadas pola plataforma. Centos de persoas concentráronse na Praza da Peregrina para criticar a xestión da Xunta, o berro de lumes forestais nunca máis, Rueda dimisión ou Galiza arde, Xunta responsable.
O paso de la Vuelta Ciclista a España polas Rías Baixas estivo marcada polas protestas contra a participación na proba dun equipo israelí. Con Barro, no Concello de Poio, exerceu de punto de partida dunha das etapas e nesta Ponte da Barca milleiros de persoas agardaban manifestándose e acusando a organización da proba de branquear o xenocidio. Días despois, o Concello de Pontevedra aprobaba no pleno cos votos de BNG e PSOE unha moción para vetar na cidade calquer evento cultural ou deportivo no que estiveran representadas entidades relacionadas co Estado de Israel. E outras novas do mes atopámolas nos concellos de Ribeira e do Grove. No Concello Barbanzán, o incendio dun pesqueiro atracado no porto mobilizaba os efectivos de emerxencias que traballaban dunha banda para sufocar as lapas e doutra para evitar verteduras no mar. E no Concello do Grove, a Xunta anunciaba a súa intención de ampliar a autovía do Salnés para desconxestionar o tráfico, un proxecto que contará cun orzamento de 40 millóns de euros. Centos de bandeiras de Palestina ondearon hoxe en Poio e Pontevedra o paso da Vuelta Ciclista a España polas Rías Baixas. Milleiros de persoas acudiron á chamada para amosar o seu rexitamento á participación do equipo de Israel nesta proba e denunciar o xenocidio do Estado hebreo a Gaza. Consignas como esta foron constantes dende moito antes de que pasase o pelotón pola Ponte da Barca, pouco despois de unha cuarto do mediodía. Este foi o punto de encontro dos manifestantes que xa comezaban a congregarse nesta zona pasadas as 11:30. Aseguraban que este era o lugar onde había que estar hoxe en defensa dos dereitos humanos e contra a barbarie. Son 70.000 persoas asesinadas, masacradas, 23.000 nenos. O mundo está parado, o mundo non fai nada, é unha verdadeira vergoña. Isto é unha cuestión de humanidade, de impedir un asasinato cruel e injusto. Lle están quitando a súa terra, lle están quitando a vida aos nenos, que son o futuro do país, e non podemos permitilo. Eu personalmente ver un xenocidio retransmitido en directo non me permite ficar na casa. Non se pode consentir este xenocidio porque é un xenocidio e queremos apoiar o pobo palestino. Os manifestantes, entre os que había tamén representantes de formacións como o BNG ou o Partido Socialista, cargaron tamén contra a organización da Vuelta a España por permitir a participación do equipo israelí. Entenden que a vara de medir é distinta para este país o que se lle permiten cousas que a outros non, como a Rusia no seu día sendo expulsada de eventos culturais e competicións deportivas. Creen que nesta ocasión o que se está a facer é un branqueamento dun país que entenden non debería poder participar en probas como a Vuelta. Está facendo que se chama un sport washing, ¿no? Intenta normalizar Israel fora das fronteiras palestinas, como se non estivera pasando nada. Unha total provocación que participe un equipo de Israel en calquer competición, en Eurovisión, en calquer acto cultural, acto deportivo que haxa no mundo. É unha verdadeira provocación, porque son os nazis do siglo XXI. E a participación deles, pois igual que me parece moi mal que participen en Eurovisión. Si hai castigados a outros países donde prohibiron que esos deportistas participaran nos eventos deportivos. E por que non en este? Nós non queremos nin que caigan os ciclistas, nin que se lastimen, nin que nada. Este era o momento no que chegaba a Ponte da Barca o pelotón custodiado por un amplísimo despregamento da Garda Civil, axentes a pé, en coche, en moto e mesmo desde o aire para garantir a celebración desta etapa. Ruido enxordecedor no momento do paso dos ciclistas, unha imaxe que finalmente se acabou producindo a pesar dos chamamentos a separar o deporte do resto, como facían nas últimas horas o presidente da Deputación de Pontevedra a través das súas redes sociais para non manchar, dicía, a imaxe das Rías Baixas, declaracións que hoxe tamén se criticaban aquí. O que mancha a imaxe das Rías Baixas é inacción, é quedarse de brazos caídos diante dun xenocidio, é permanecer equidistante. Creo que isto é amosar a dignidade dun pobo para con outro. Chámalle liberdade a facer unha carreira e non a deixar que, en fin, que o goberno israelí asesine xente inocente. E Mario Ruxe que había na barca de intentar cortar a ponte, finalmente o paso dos ciclistas foi rápido e sen ningún atranco. Minutos despois, o pelotón chegaba á rotonda da rúa Manuel del Palacio, xa en Pontevedra, onde se repetían as consignas nunha protesta a que tamén se sumou o alcalde da cidade, Miguel Anxo Fernández Lores.
O xenocidio en Gaza marcou esta mañá o Pleno Municipal de Pontevedra. Os votos de PSOE e BNG sacaron adiante unha moción pola cal, ademais de condenar os actos de Israel contra o pobo palestino, a cidade vetará eventos culturais e deportivos nos que participen entidades que representen o Estado israelí ou sexan financiados por el. O PP, pola súa banda, votou en contra desta proposta. Vergoñento, simplemente o que acaba de facer na súa intervención. Absolutamente vergoñento. Dame asco poder escoitar o que escoitei hoxe aquí, amenazándonos simplemente por presentar unha iniciativa e por votar cousas diferentes ás que vostede pensa. Cando un ve nazismo en iso, en poder discrepar, en poder votar e en poder falar democráticamente nunha institución plenamente democrática como esta, o Pleno do Concello de Pontevedra, e é incapaz de pronunciar a palabra xenocidio, é incapaz de pronunciar a palabra limpeza étnica, é incapaz de pronunciar que se están violando e se están cometendo delitos de lesa humanidade en Gaza, ten un problema. Teno democrático, teno ideolóxico e teno para representar aos veciños e veciñas de Pontevedra nesta corporación democrática. Que somos perfectamente conscientes de que este Concello non vai a parar a barbarie, non somos capaces, non temos capacidade nin competencias para poder parar un xenocidio e menos o xenocidio do Estado tan poderoso como é o Estado de Israel. Pero si está nas nosas mans facer o que poidamos. E nas nosas mans está non permitir que neste Concello se normalice o crimen do Estado palestino, se lle dea publicidade, se lle dea normalidade, que a mí me parece gravísimo, darlle normalidade, que poidan publicitarse, blanquear o que están facendo e ninguén diga nada, porque poñerse de perfil significa apoyar un Estado criminal e xenocida. Ustedes pretenden prohibir que alguien pueda participar en eventos deportivos o culturales por su lugar de nacimiento. Esto es simplemente racista. Y yo me niego a votar una moción racista. Hace 83 años los nazis prohibieron en Ámsterdam que los judíos fuesen en bicicleta y aquí se quiere prohibir que las libertades para ir libremente y se les está amenazando. Es un día triste para Pontevedra y en vez de demostrar solidaridad, estamos demostrando odio y lo lamento profundamente. Señor Domínguez, estamos votando o mismo que se fixo con Rusia e Bielorrusia. No, señor Lores. Exactamente o mismo. Está usted coartando las libertades. Pode seguir contando o que queira porque se está usted repetindo. Está usted coartando las libertades de los atletas israelíes para venir aquí con su bandera. A moción fai referencia tamén ás entidades que contribúan a branquear o xenocidio. O texto inicial era do Partido Socialista, que aceptou a incorporación de emendas previas do BNG. Así as cousas, os populares rexeitaron a proposta do PSOE para intentar conseguir o apoio do PP á moción. Puentes ofreceuse a retirar o punto do texto no que se facía referencia a non permitir a participación de equipos baixo a bandeira de Israel en Pontevedra, pero Domínguez insistiu en negar o seu apoio. Pola súa banda, tanto os socialistas como os nacionalistas matizaron que non se proíbe a participación de deportistas israelís nos eventos, recordando que existe a posibilidade de que participen baixo bandeiras neutrais. Na súa intervención, o líder popular trasladou a súa solidariedade co pobo palestino e coas vítimas dos atentados en Israel, pero desbotou falar de xenocidio en Gaza. Explicou que descoñece se existe un incumprimento das normas xurídicas que determinen se está a producir un xenocidio. O pleno foi tenso e desenvolveuse entre numerosos símbolos de apoio ao pobo gazatí. O propio alcalde Miguel Anxo Fernández Lores levou posto o pano palestino, que tamén estivo presente na bancada dos edis socialistas. Tamén entre o público presente había pancartas condenando o xenocidio. O remate do debate sobre esta moción, Rafa Domínguez convocou a prensa ás portas da Casa Consistorial. En declaracións aos medios, o líder do PP Pontevedrés insistiu na súa postura e pediu públicamente a Fiscalía Provincial que actúe de oficio e abra unha investigación sobre a moción debatida en pleno. Cree que se está a promover un delito de odio. Lo hacen con el fin, primero, de menoscabar la dignidad de los nacidos en Israel. Segundo, de atemorizarlos, de generar miedo. Y finalmente, lo que quieren es que los israelíes no puedan tener sus libertades. Por todo esto, por ser ilegal, por haber sido reflexiva, porque la han vertido al público con la máxima difusión y porque quieren generar el miedo a una minoría por el único hecho de haber nacido en un país,
creemos que esta moción induce al odio contra una minoría, en este caso los nacidos en Israel. Por eso pido a la Unidad Especializada de Delitos de Odio, que depende de la Fiscalía Provincial, que investigue de oficio si ahora mismo lo que ha aprobado el Pleno de Pontevedra en el punto 7 se trata de un delito de odio. As primeiras alarmas saltaban na tarde de onte. Por causas polo de agora descoñecidas, orixinábase un incendio no arrastreiro Aguadi, duns 50 metros de eslora, que se atopaba atracado dende había varias semanas no porto comercial da localidade. Con rapidez foron chegando os primeiros equipos de emerxencia, que se puxeron mans á obra para tratar de sufocar as lapas. Nese momento nada facía presaxiar que o lume acadase as dimensións que finalmente tivo. Si, a tarde de onte foi moi difícil, as primeiras horas foi difícil para a xente que tivo que entrar dentro a intentar apagalo, moito calor, moito carga térmica na zona, bueno, complicado, unha tarde de foi moi complicada, habitual cando se producen en barcos estes incendios. Por agora temos suerte que o vento está acompañando e está levando para fora do centro da cidade o vento. Temos que estar vixiantes porque sí, como vos dixen antes, o incendio sigue activo, sigue saindo bastante fume. Co barco xa moi afectado e sen vítimas persoais, os esforzos céntranse agora en evitar o afundimento do buque e as posibles verteduras ao mar. Agora mesmo o incendio todavía sigue activo, pero a nosa prioridade ahora mismo é intentar que o barco non se funda. Estamos en diferentes zonas do barco achicando agua con as bombas. E, bueno, temos un traballo todavía laborioso por facer, xa digo, o incendio sigue activo, pero a prioridade ahora mismo é que intentar que o barco non se funda. Sabemos que estes traballos poden durar varias horas e incluso están falando de que poden pasar días ata que se declare a extinción completa do buque. Son traballos de extinción moi difíciles, basicamente debido á cantidade de material combustible e inflamable que contén o barco. Agora mesmo pois tamén están intentando evitar que o barco se poida afundir mediante a axuda dese remolcador que o está apurrando contra o porto, pero tamén mediante a instalación de bombas de achique que permitan pois, que o barco se manteña a flote e non se afunda. Basicamente porque iso tamén suporía un dano ambiental á nosa ría que hai que evitar. A espera do que determine a investigación, todo apunta como causa máis posible da orixe do lume a uns traballos de mantemento que se estaban a realizar no barco. Unha vez que se extinga o buque, terán que investigar cal foi a orixe que motivou este incendio, pero basicamente o que se está falando até este momento é que uns traballos en quente mediante unha soldadura no seu interior pois propiciou unha chispa e un quecemento de material combustible e se orixinou o incendio que non se puido controlar. Dende onte traballa na zona un amplo dispositivo de emerxencias, ademais de efectivos dos parques de bombeiros de Ribeira e Boiro, do Gaén e as policías local e nacional. Traballan tamén na zona persoal de Portos de Galicia, Salvamento Marítimo e Gardacostas, que ten despregado na zona ademais a varios remolcadores. No pasado mes de agosto, Sanxenxo e o Grove recibiron en conxunto uns 150.000 visitantes, un aluvión de turistas que, como dende hai anos, provocou colapso dos accesos ao Grove na contorna da Lanzada. Hoxe, tras anos demandando, a Xunta do primeiro paso para tentar aliviar o tráfico na zona. O presidente galego anunciou que se vai ampliar a autovía do Salnés. Damos o paso definitivo, que levamos moito tempo estudiando. Eu creo que, cando pretende ser unha administración seria, o que tens que facer é planificar ben, decidir o que queres facer, pensar que esa é a mellor solución, e aquí, efectivamente, a Rede Natura condiciona moito para facer as cousas. De feito, o valor medioambiental limita o desdobre da actual vía rápida. Vaise transformar en autovía dende o seu actual remate en Sanxenxo ata Noalla. A partir dese punto crearase un terceiro carril ata Lanzada. Alí ampliarase a 4 carrís a PO 308 entre a vía rápida e a PO 550. Unha solución de rueda moi estudada. Nós o que queremos é que esta zona, con sentidiño e con respeto, efectivamente, aos enormes valores ambientais que hai aquí se concentra todo o que merece a pena proteger e, polo tanto, hai que darlle os niveles máximos de protección, pero queremos que se poida acceder a ela con comodidade. O proxecto tamén contempla o desprazamento dun paso peonil e a creación dunha senda peonil e ciclista que percorra toda a Lanzada. Ao mesmo tempo, rexeneraranse 40 hectáreas da Rede Natura. Hoxe na presentación, tanto o alcalde de Sanxenxo como o do Grove celebraron o proxecto. O rexedor Meco lembra que o desdobramento da vía rápida ata Lanzada é unha bella demanda. Levamos anos, décadas, solicitando
solucións a un problema que desde o Grove veíamos como dos importantes. E di estar satisfeito coa proposta que ofrece a Xunta. Teño que recoñecer que para o Grove e para os seus veciños e veciñas hoxe un día importante. De tal xeito que, presidente, me vas a permitir que traslade un parabén, unha noraboa, unha felicitación á conselleira. Tamén felicitacións do alcalde de Sanxenxo á conselleira de Infraestructuras, María Martínez Allegue. Estás presentando aquí, eu creo que é o proxecto máis importante que vas a facer na Xunta Galicia. Non o de máis investimento, pero si do máis importante, porque isto vai ser bo para os veciños de Grove, para os veciños de Sanxenxo, en especial para todas as persoas que veñen aquí de Galicia e fora de Galicia. Porque engadía o presidente Ruedo, o proxecto, ante todo, beneficia a veciñanza da zona. Porque sodes os que vivides aquí todo o ano. E despois, isto, lóxicamente, vai ter un impacto en moitísimas persoas, decía o alcalde de Grove agora, todas esas que nos visitan cada vez máis meses ao ano, que tamén é o que pretendemos. Este proxecto ten un orzamento duns 40 millóns de euros, segundo a planificación anunciada hoxe. Antes de que remate este ano, iniciarase a tramitación para declaralo proxecto de interese autonómico. No primeiro semestre de 2026 comezará a dos dous primeiros proxectos viarios. As obras arrancarán no 2027. No mes de outubro, outra moción de censura sacudía o panorama político do Barbanza, desta volta en Ribeira, onde a popular María San Pedro desaloxaba da alcaldía o nacionalista Luís Pérez Barral. Era tamén neste mes cando coñecíamos o informe da Comisión de Investigación sobre o Villa de Pitanxo, moi celebrado polas familias, posto que ampliaba o espectro de responsabilidades. Xa de volta en clave local, o escándalo das facturas do PP provocaba un auténtico terremoto político en Noia. E mentres en Sanxenxo, a tenente de alcalde María Deza despedíase do Concello para asumir a dirección da Axencia Galega de Infraestructuras. Dende moito antes das 12 do mediodía, hora de inicio do pleno, numerosos veciños dabanse cita ás portas do Concello para asistir ao debate da moción de censura. Xa no exterior se percibía a crispación presente no transcurso da sesión plenaria, con constantes interrupcións nas intervencións dos concelleiros e mesmo algún incidente entre o público que acabou cunha das espectadoras desaloxada. Aínda así, a entrada ao Auditorio Vello foi ordenada e regulada pola policía local presente durante toda a sesión para evitar posibles disturbios á vista do caldeados que se atopaban os ánimos. A xa alcaldesa, que accedía ao salón de plenos como candidata, foi recibida con aplausos e arroupada polos membros do seu grupo, aínda que tamén se escoitaron apupos do público contrario á moción. O rexedor Saínte tamén levou a ovación de boa parte do público, mentres que o voceiro do PBBI foi recibido o berro de traidor e vendido. Ademais de numerosos veciños, entre o público atopábanse deputados provinciais autonómicos de ambas as dúas formacións, así como o senador do PP, Manuel Ruiz, e o deputado nacionalista no Congreso, Néstor Rego. A primeira en tomar a palabra foi a voceira popular, que defendeu a lexitimidade da moción, que cualificou como un acto de responsabilidade para devolver a Ribeira á senda do progreso. Hoxe comparezo ante este pleno co convencemento profundo de que Ribeira merece un cambio. Unha moción de censura non é un xesto menor, é un acto lexítimo, democrático e profundamente responsable. Hoxe estou aquí non por ambicións personais, nin cálculos partidistas. Hoxe estou aquí non por ambicións personais, nin por cálculos partidistas, senón por o meu compromiso cos veciños de Ribeira. Pola contra, o alcalde Saínte insistiu nos intereses partidistas que se agochan tras esta moción, acusando de traizón os seus exsocios de goberno e de corruptores aos populares que alentaron este pacto. Pois ben, se reparan para eses rostros, verán as caras da traizón, non só ao goberno de Ribeira, senón tamén ao seu propio electorado, Pois neses rostros, gárdase a corrupción, os corruptores que conseguiron facer unha moción de censura que non se sustenta en ningún motivo obxectivo. Especialmente crítico foi o voceiro socialista Fran Suárez Puerta, acusando o sedís do PBBI de aceptar prebendas e subornos para desaloxar o tripartito do goberno. Si é verdade o que se decía de que se daban cartos ou se facían todo tipo de prebendas,
Que fixeron? Suberon a aposta? Porque fai 2 anos só intentaban conseguir a 1, ahora conseguiron a 3, por lo tanto imagino que o precio será moi alto. Acusacións que o voceiro do PBBI negou, responsabilizando o BNG da ruptura do acordo de goberno por antepoñer os intereses do seu partido ao ben xeral da cidadanía. Este gobierno municipal, que empezó en julio del 2023 y que acaba hoy mismo, no por traición del Partido Gobernanza Independiente, como nos ha culpado en los últimos días, sino que llega a su fin por incumplimiento reiterado del Gobierno por parte del bloque nacionalista gallego. Porque le recuerdo que este era un tripartito, señor Pérez Barral, no una mayoría absoluta del bloque nacionalista gallego. Os dous edis independentes, Juan Luis Furones e Tania Redondo, tamén tomaron a palabra para explicar os motivos que lle levaron a non secundar a moción. Este proxecto que iniciamos no ano 2023 naceu dun compromiso claro: impulsar a Ribeira cara a un cambio positivo. Cambios na organización da cidade, non apoiar cortixos nin pleitesías, non vender os dereitos como si foran favores. E, sobre todo, manter a lealtade nas nosas palabras. Tras o tenso debate, procedeuse á votación da moción de censura, que, como era previsible, saiu adiante co respaldo de 13 dos 21 concelleiros dos que dispón a Corporación Municipal. A candidata a alcaldía polo Partido Popular, Mariola Sampedro, recibiu o apoio dos seus compañeiros de partido, os que se sumaron tamén os 3 edís do PBBI, Vicente Mariño, Herminia Pouso e Fernanda Braldes, que foron increpados dende a bancada. En contra, 8 votos, 5 edís do Bloque Nacionalista Galego, 1 do Partido Socialista e 2 dos 6 concelleiros do PBBI, Tania Redondo e Juan Luis Furones. Tras ser elixida rexedora e xurar o seu cargo, recollendo o bastón de mando de mans do anterior alcalde, Luís Pérez Barral, Mariola Sampedro realizou a súa primeira intervención como rexedora. No seu discurso, a xa alcaldesa agradeceu os apoios recibidos estes días, tanto da súa familia como dos seus compañeiros de partido, así como tamén de veciños en xeral. O tempo que asegurou que non hai maior responsabilidade e honra que o feito de ser rexedora da cidade que a veu nacer. Que non hai nada, absolutamente nada, que supoña máis responsabilidade, máis honra, que ser alcaldesa do lugar onde naceches, do lugar onde te criaches e do lugar no que se atopan as raíces de toda a túa familia. Podo decir con orgullo que teño un ADN 100% ribeirense e que esa será a mellor receita para entregarme en corpo e alma á nova travesía que imos comezar. Unha travesía na que conto con todos e todas vós. A forza da xente sempre será a mellor tripulación e a mellor compañía coa que encarar esta marea. Seguiu na súa intervención reiterando o seu compromiso inquebrantable con todos os veciños de Ribeira, sexa cal sexa a súa ideoloxía. Que ninguén dubide das miñas intencións. Serei a alcaldesa de todos, cos meus acertos e cos meus erros. Dos que escriben Ribeira con B e tamén dos que escriben con V. Eu cada vez que escribo Ribeira fago desde o corazón e por iso a defenderei por riba de calqueira sigla de calqueira cor. Queridos veciños e veciñas, en min sempre poderedes atopar unha man tendida e as portas ben abertas. Se hai algo que teño claro e que aprendín en todos estes anos en política é que serei todo atención e oídos, escoitar para acertar. Satisfacción entre as familias dos 21 mariñeiros falecidos no naufraxio do Villa de Pitanxo tras coñecer o informe definitivo do CIAIM. Vuelve a apuntar a la responsabilidad del patrón Padín y de la empresa armadora Nores. La verdad tiene un camino solo. Este informe ratifica el borrador, este informe
es más rotundo que el anterior informe de los peritos judiciales. Para de paso, este documento deixa conclusións horribles que influíron no balance final que deixou a traxedia vivida en febreiro de 2022 en augas de Terranova. Habla de sobrecarga del barco, habla de datos tan espeluznantes como que hacía 20 años que no se revisaban los trajes de supervivencia. A mí me llena de tristeza porque independientemente de la negligencia del patrón, si por lo menos se hubiese dicho para evacuar antes, pues muchos de los familiares que faltan estarían con nosotros. Este informe dá pulo ás familias para seguir coa súa loita e avisan continuarán pelexando pola verdade e a xustiza. Hoy estamos más fuertes que nunca. Haya 2, haya 3, haya 4, haya 1000 informes. La verdad es una y siempre van a decir esto. Entonces, ahora seguimos confiando en la justicia. Estas conclusións do CIAIM pasarán agora a mans da Audiencia Nacional. Tras incorporalo a causa, as partes terán a oportunidade de solicitar máis dilixencias en base a este informe. El informe de la CIAIM introduce hechos que no estaban al principio de la investigación, amplía el espectro de las posibles responsabilidades o de las presuntas responsabilidades de la empresa y del capitán y por lo tanto tienen que ser analizadas jurídicamente con detalle por si procede, insisto, practicar alguna actuación judicial. Lampón explicou que o equipo xurídico das familias tomará as decisións pertinentes cando poida acceder ao soporte documental completo deste informe. Es importante que tengamos acceso a ese soporte documental que la CIAIM tendrá que aportar y que recoge todas las actuaciones que han realizado para llegar a las conclusiones que se recogen en su informe, para analizar también las mismas, ¿no? Pero bueno, el informe es contundente. Pola súa banda, os representantes legais do patrón Juan Padín e da armadora Pesquería Nores Marín consideran que o informe da CIAIM chega a conclusións incorrectas e desconectadas das probas practicadas, polo que creen que non ten unha base probatoria sólida. Ademais, refírense á sentenza do xulgado do Mercantil 2 de Pontevedra, que condenou a 3 aseguradoras a indemnizar a armadora porque non quedara acreditada ningunha concorrencia que puidera exoneralas. Neste proceso, aseguran os abogados defensores, abordáronse a maior parte das cuestións que a CIAIM sinala que contribuíron ao naufraxo. Facturas de hotéis, comidas e consumicións varias en distintos establecementos da localidade e de fora dela, cuantificadas dende o ano 2018, que ao parecer o Grupo Municipal do Partido Popular pasaba ao Concello con cargo a asignación anual que lle corresponde a cada partido político con representación municipal. Mariscadas, cuba libres, copas de cava, chupitos e cervezas que fixeron foi fundilo en pubs, en restaurantes, en mariscadas e demais, en vez do funcionamento diario do grupo. Non estamos falando en ningún caso de gastos de representación, senón estamos falando dunha bacanal política a través dos gastos que lle asigna o Concello de Noia ao grupo municipal. O goberno actual considera que estes gastos son inxustificables e non gardan relación algunha coa actividade propiamente institucional. O que gastaron principalmente, digamos que é a asignación do grupo municipal, a asignación que todos os grupos políticos temos pois para pagar o local, para pagar determinada cartelería ou a promoción de algún evento que se faga en aras de mellorar o benestar da ciudadanía de Noia. Exixen a dimisión de Santiago Freire, anterior alcalde, como máximo responsable, e pídenlle ao Partido Popular que devolva ao Concello eses cartos que se gastaron de forma incorrecta. É moi fácil, o diñeiro público non está para estas cousas, o diñeiro público está para resolver os problemas da xente e resolver o día a día da veciñanza. O que lle pedimos, digamos, a Santiago Freire, que é o máximo responsable deste partido político, é que xa de mutuo propio asuman este grave error e devolvan ese diñeiro que gastaron de xeito incorrecto. Entonces, ademais que a través da súa dimisión asuma a súa responsabilidade política como non pode ser de outro xeito. Báguas e aplausos na despedida de María Deza da política local, a primeira tenenta de alcaldía, concelleira de Planificación Urbanística e voceira do Goberno de Sanxenxo dá o salto á Xunta. Será a nova directora da Axencia Galega de Infraestructuras. Comunico a miña renuncia a acta de concelleira e, polo tanto, a miña despedida dun concello que se converteu
na miña casa. Deza iniciou a súa carreira política en Sanxenxo no 2011, sempre como membro do goberno local agás entre 2015 e 2017, cando o PP pasara a oposición. Na súa despedida aproveitou para pedir desculpas polos erros que puido ter cometido. Quero expresar a miña desculpa por todos os erros que cometín ao longo destes anos. Crédeme que sempre traballei para, na medida das miñas limitacións, facelo o mellor posible. E tivo palabras de agradecemento para a exalcaldesa Catalina González e para o actual rexedor Telmo Martín. En primeiro lugar, a Catalina González, porque foi ela a que por primeira vez confiou en min para ser concelleira. A Telmo Martín, porque ao seu lado aprendín, chorei, gritei, rin, loitei, traballei moito e ensinoume a facerme mellor persoa. E o alcalde tamén moi emocionado agradeceu a Deza o seu traballo. Hoxe é un día de emocións, para min é un día triste, pero tamén é un día feliz. Pero é verdad que po posto que vai María Deza é un posto moi importante tamén para o futuro de Sanxenxo, por tanto creo que temos un valedor máis na Xunta, creo que temos que estar felices. Tamén palabras de agradecemento dende os grupos da oposición. Alá donde vas van a gallar a unha gran persoa e que eses medos non están xustificados, que vas a saber facer un moi bo traballo e que van a gañar contigo. Agradecerche o trato exquisito que tuveche sempre con nós, independiente das diferencias políticas, pero a nivel persoal, comigo personalmente e co grupo, tuveche sempre un trato exquisito. Coa marcha de Deza, a seguinte na lista do PP é Arabela Deza, que aínda non está confirmado que vai asumir a súa acta como concelleira. Agárdase tamén que esta marcha supoña unha reestructuración do goberno local para repartir as distintas responsabilidades que ata hoxe xestionaba María Deza, entre elas a primeira tenencia da alcaldía e a portavocía do goberno. No mes de novembro, Ence anunciaba o inicio dun proceso de despedimento colectivo que afectaba a preto de 40 traballadores. Este mes producíase tamén a detención dun mozo en Ribeira polo acoitelamento do seu pai e asistíamos á suspensión da Feira do Galo de Curral de Meis, debido ás restriccións impostas para frear a expansión da gripe aviar. Un escenario de guerra total aberta entre a empresa e o persoal. Así describen dende o comité a situación que se está a vivir na factoría de Ence en Lourizán, despois de que a compañía anunciara o despedimento de 39 traballadores. Estamos aquí por la responsabilidad con sus mentiras, con sus compromisos incumplidos y con su traición y ahora mismo guerra total abierta a los trabajadores de esta fábrica. Dicen que necesitan despidos para tener caja, para hacer unas inversiones que les justifiquen los despidos. Esto es un absoluto cachondeo. Están improvisando sobre la marcha un supuesto ERE con el que llevan amenazando un mes, imponiendo una comisión de negociación irregular en un proceso al margen de un cauce legal y sin ningún tipo de garantía. Os traballadores acusan a empresa de utilizar as dúbidas sobre a súa permanencia en Lourizán para non realizar investimentos na fábrica. Tras a sentenza do Tribunal Supremo que avala a prórroga da concesión, os compromisos adquiridos seguen sen cumprirse. La empresa ha incumplido reiteradamente todos y cada uno de sus compromisos de inversión, sus compromisos con el empleo y sus compromisos con la comunidad donde se asienta. Agora denuncian que a empresa quere poñer en marcha un expediente de regulación de empregos sen garantías que afecta máis do 10% do persoal. Este comité de empresa puxo encima da mesa unha serie de medidas ou un plan para poder abordar este problema sin que sea un ERE. Chegounos unha nota de prensa conforme a empresa dá cousas e fai cousas que non che minto, fai unha hora non nos presentaron encima da mesa. Pretenden que vendamos a 40 compañeros a cambio de 3 cochinos euros en el coste de producción de la fábrica. Eles o que queren é firmalo a porta pechada, en absoluta paz social, que lle firmemos os 40 despidos coa condición dun futuro compromiso ou promesa de inversións e logo darlle unha forma. Tamén se referiron á presenza de directivos de Altri, que sería a súa competidora nas factorías de Lourizán e Navia, alimentando rumores, aseguran, sobre unha posible venda. Y no disminuyendo el supuesto rumor de una posible venta pactada con una reducción previa de personal. Y encima que la dirección anuncie a bombo y platillo entre la plantilla un acuerdo de colaboración entre ambas compañías. Ante esta situación, teñen convocados 12 días de folga para o mes de novembro. Denuncian que están a sufrir todo tipo de presións e acusan a empresa de romper o diálogo.
se han traspasado por parte de la empresa todos los límites que consideramos de la mala fe y de la traición a sus trabajadores. O sea que no va a haber inversiones en la fábrica de Pontevedra si no hay despidos y tampoco va a haber inversiones si hacemos huelga. Nos ponen una mordaza y la pistola en la cabeza. Os traballadores reclaman tamén a implicación das administracións, especialmente da Xunta, queren que exixa Ence que cumpra os compromisos adquiridos. O suceso que tiña lugar o pasado sábado ao mediodía mantén consternado a toda a Ribeira, principalmente o núcleo de Vixán, na parroquia de Carreira, que foi onde se produciu a agresión. Por causas que se descoñecen ata o de agora e que están a ser investigadas pola Policía Nacional, que puideron deberse a unha forte lea entre un pai e un fillo, acabou co primeiro ingresado no hospital, en estado crítico, con varias coiteladas por todo o corpo, o que lle provocaron a perda de moita sangue. Primeiro foi derivado ao Hospital da Barbanza, pero vendo o seu estado de máxima gravidade, foi evacuado ao Clínico de Santiago, onde permanece a día de hoxe, pelexando pola súa vida, con pronóstico reservado, aínda que estable. O fillo, o autor da agresión, foi arrestado pola policía sen opoñer resistencia nas inmediacións do domicilio onde comezou a pelexa. Actualmente atópase ingresado na área de psiquiatría do Chus, á espera do seu paso a disposición xudicial, un trámite que podería producirse nas próximas horas. Ao parecer, ningún dos dous era natural de Ribeira, e apenas levaban uns meses vivindo na vivenda na que se produciu a agresión. Esta imaxe terá que agardar polo menos ata o Nadal de 2026. Meis decidiu este ano suspender a súa feira do Galo de Curral. Por unha cuestión estrictamente normativa, por así decirlo, habida conta de que durante este ano non dou tempo a alegar a situación, a legalizar a situación en canto a sanidade animal. Non recibimos un requerimento a través da Consellería e no que se indicaba que cada unha das criadoras teña que legalizar a súa situación. É certo que é un trámite engorroso, un trámite lento. Tan lento e engorroso que só unha das produtoras do Galo de Meis conseguiu regularizar a súa situación. Como a normativa non está moi adaptada, nos custou, pero agora, como xa sabemos o que hai que facer, agora xa estamos empezando, xa temos novos expedientes preparados, xa para a semana que ven, xa metelos por registro. Entonces agora é un poquinho máis fácil, porque xa sabes a normativa, pero tuvemos que ir paso a paso, mandando ya a Pontevedra, e isto non, isto sí, tendes que facer aquelo, agora facedo outro. Botamos un ano así, pedindo, porque eles tampouco non sabían moito como estaba a normativa para iso. Entonces levounos tempo. Agora, coa primeira experiencia xa superada, outras 4 produtoras están a preparar a súa documentación. Outras non o poden facer porque non teñen a distancia mínima entre galiñeiros. Lamentan que as inclúan na mesma normativa que as grandes granxas de polos. Porque piden 500 metros de distancia entre criadoras. E sabendo que temos ao lado galiñeiros de produción autoconsumo. Pero as artesanales teñen que estar a 500 metros. O Concello, que lles prestou apoio en todo este proceso, agardan que todo quede resolto para o ano que ven, para que a festa volva con máis forza e con todas as garantías. Aproveita a alcaldesa para animar a máis veciños a criar galos. Facer un chamamento a todas aquelas persoas do noso Concello que se queiran incorporar á crianza do galo de Corral de Meis, que poidan cumprir os requisitos que establece a normativa da Xunta de Galicia, que o fagan a través de contactando con calquera das criadoras, porque sí que é certo que o que queremos é que a feira medre, que haya máis criadoras, porque é certo que o galo de Corral de Meis xa non fai falta moito presentalo, a xente o compra porque sabe que é un bo galo. Así que se todo vai segundo agardan, a feira do Galo de Meis volverá ao 100% no Nadal de 2026. En decembro, Caldas viviu unha multitudinaria manifestación contra a variante oeste. Unhas 2.000 persoas participaron nesta convocatoria para amosar o seu rexeitamento a este proxecto. Por outra banda, Ence e os sindicatos acadaban un acordo para despedir 35 traballadores da planta de Lourizán en Pontevedra, logo de meses de negociacións e presión dos traballadores na rúa.
Malia chuvia, Caldas non quedou na casa. A vila colleu este sábado unha manifestación multitudinaria como había anos que non se lembraba no municipio. Unhas 2.000 persoas participaron na marcha para amosar o seu rexeitamento ao trazado da variante oeste. Un proxecto que presentaba no pasado mes de xullo o Ministerio de Transportes e que espertou a preocupación de moitos veciños da zona. Todo explicaron porque esa infraestructura suporía partir en dous lugares e parroquias de concellos como o de Caldas e o de Portas por culpa do acceso ao porto de Vilagarcía. Lamentan que con ese trazado están a condenar a morte o rural. A marcha arrancou da esplanada do Hotel Sena e tivo como punto final do percorrido a Praza das Palmeiras, onde se lle deu lectura ao manifesto. Foi convocada polas plataformas veciñais que lideran a oposición a este trazado. Nela tamén estiveron presentes os representantes dos tres grupos políticos da Corporación de Caldas, PSOE, PP e BNG. O alcalde socialista Jacobo Pérez celebraba o éxito da convocatoria e di agardar a que pronto cheguen boas novas de Madrid sobre o actual estudo da variante. A manifestación chega semanas despois de que os afectados entregasen na subdelegación do Goberno en Pontevedra unhas 4.700 alegacións contra o estudo da infraestrutura. Acordo entre Ence e os sindicatos para despedir 35 traballadores de Pontevedra. A proposta inicial da empresa para a planta de Lurizán era o recorte de 39 postos de traballo. Ademais, no marco deste expediente de regulación de emprego tamén se contempla a extinción de postos de traballo nas oficinas centrais de Galicia, Navia en Asturias e Madrid. Deste xeito, o número total de traballadores despedidos da compañía ascende a 57. A empresa xa comunicou á Autoridade Laboral e á Comisión Negociadora o acordo acadado cos representantes sindicais. Segundo información remitida pola compañía a Comisión Nacional do Mercado de Valores, o acordo pechouse o pasado 18 de decembro. As extincións poderán executarse entre o 1 de xaneiro de 2026 e o 31 de decembro de 2027. Iso sí, quedará en mans da empresa a data concreta de saída de cada traballador afectado. Segundo a dirección, contemplanse prexubilacións e baixas incentivadas, sen descartar a posibilidade de algunha recolocación noutras factorías do grupo. Ence enmarca esta medida dentro do seu plan de eficiencia e competitividade logo de 4 trimestres consecutivos de perdas e a caída do prezo da celulosa. Pois así despedimos este especial das novas do ano e con el pechamos a actualidade deste 2025. No vindeiro ano aquí seguiremos en Canal Rías Baixas contándolles o que acontece na nosa contorna a través das novas do día. Aproveitamos un ano máis para renovar o noso compromiso con vostedes, facéndolles chegar a diario a información que máis importa, a que acontece no seu concello preto da súa casa. Graciñas como sempre por estaren aí e feliz 2026.